Bos días. Unha vez comprobado a existencia de quórum, vamos a iniciar a sesión correspondente do Consello de Goberno, empezando polo informe do rector. Ben, en este informe, en primer lugar, quería que constara en acta deste Consello de Goberno a felicitación da Universidade da Coruña ao profesor Ricardo García Mira, que acaba de ser nomeado, doctor honoris acaba no para 15 días, doctor honoris causa da Universidade Rumana de Timisoara. Por tanto, desde aquí a nosa felicitación para o recoñecemento ao profesor Ricardo García Mira, que, como saben todos, é catedrático de Psicología Social da nosa universidade. Como continuación deste informe de goberno, indicar que a semana pasada presentouse en Madrid o informe anual de a Universidade en cifras, informe global de todas as universidades, en donde se pon as distintas cifras das todas as universidades españolas, tanto públicas como privadas, e se fai unha comparativa con outros sistemas universitarios europeos, datos da OCDE, que creo que é un exercicio moi interesante, porque aí se ve claramente o descenso e a desviación de financiamento para a educación superior que existe no noso país respecto a países do noso contorno, países, ademais, cos que lamentablemente non, se nos exixe que compitamos e que sexamos capaces de manter, digamos, a posición relativa como mínimo respecto a esos países, cando realmente en todos os países da OCDE se está incrementando o gasto en educación superior, mentres que en España se está reducindo. Feito nos últimos anos, desde ano 2008-2009 hasta aquí, pois se reduciu cerca del 20% a inversión en I+D e a inversión en educación superior no sistema universitario español. Tamén aí se fai unha relación entre as distintas comunidades autónomas, temas de tasas, etc., financiamento das universidades. Creo que a imaxen que aparece da universidade, do sistema universitario galego, é claramente positiva, porque se ben non estamos nos primeiros postos respecto a financiamento, máis ben estamos no posto 10, 11 en financiamento, pois en todos os indicadores somos a quinta comunidade autónoma de España, o que significa que é un esforzo importante por parte das universidades, a pesar desta infrafinanciamento do que estamos sufrindo e padecendo. Por lo tanto, creo que é moi interesante revisar ese documento. Dentro dese documento apareceu como un traballo anexo, non formando parte importante do traballo, un estudo sobre, digamos, plazas ofertadas en unha determinada titulación, que é a titulación del magisterio, que despois os medios de comunicación, porque despois hubo unha roda de prensa, ali os medios preguntaron o que ellos consideraban oportuno, pero nos medios de comunicación escritos, en algún medio de comunicación audiovisual, pois sacaron únicamente como reseña de esa presentación o estudo sobre oferta e demanda de títulos de magisterio, que creo que tiñan un sesgo bastante importante, que ademais se produxo unha reacción por parte reacción absolutamente entendible por parte da Comisión de Decanos de Ciencias da Educación, donde mandaron un escrito que creo que é absolutamente razonable ese escrito, non? O que pasa que aí se acusa ao presidente da CRUE, non recordo escoitar ao presidente da CRUE facer ninguna referencia na presentación na que eu asistín como presidente da mesa de xerentes, non se fixo ninguna referencia a esa parte do estudo, pero os medios sacan o que consideran adecuado e oportuno. Pero se se estudia claramente, o que se ve é que efectivamente hai un desfase entre oferta de plazas e despois demanda de postos fundamentalmente no sistema de enseñanza importante.
E unha das conclusións é que precisamente porque nos últimos anos se produce un incremento importante da oferta de plazas de esos estudos nas universidades privadas, que é o que realmente propicia este desequilibrio importante. Sin embargo, eso non o resalta. Resaltan outro, e eso non o resalta. Pero, bueno, xa habrá tempo de ver e tomar as decisións correspondentes cando correspondan á nosa comunidade autónoma. Ben, pola miña banda, únicamente informar a este Consello de Goberno, porque xa tamén o fixe no claustro outro día, de unhas informacións que aparecen respecto a un proxecto da Universidade da Coruña en torno á cidade das TIC. Quería, por lo tanto, que este Consello de Goberno tuvera coñecemento de cal é o alcance de ese proxecto, en que situación se atopa ese proxecto, xa que non foi a Universidade da Coruña o que sacou isto aos medios de comunicación e, por lo tanto, posteriormente, a raíz do claustro e da aparición nos medios, sí que o rector tuvo que explicar a posición da Universidade da Coruña, que non correspondía exactamente con que salían nos medios. Vou a facer unha pequena resumen de que é ese proxecto, en que momento se encontra ese proxecto e cal é o plantexamento desde o punto de vista da Universidade de Futuro. Ben, nos, como saben, a través do CITIC estamos traballando de forma moi intensa con empresas do sector das TIC que se atopan aloxadas na cidade da Coruña, nas que temos un espazo de colaboración que é a Fundación CITIC. A Fundación CITIC, onde está a Universidade da Coruña, está a FUAC, non? Non, a FUAC non. Está a Universidade da Coruña únicamente, están empresas do sector como é Altia, como é Enseño, como son outras empresas do sector, está o Cluster TIC, que é a asociación empresarial que recolle a todas, que son 2.500 empresas en Galicia das TIC, do sector TIC. E está tamén o Concello da Coruña, que se acaba de incorporar, aínda que no momento da fundación se quería incorporar, pero non podía por un tema de equilibrio presupuestario, pois unha vez conseguida a situación de non debe do Concello da Coruña, pois se incorpora tamén a esa fundación. Por lo tanto, aí están representadas empresas privadas, pero tamén administracións públicas. Ben, en ese entorno de traballo, o que temos é unha demanda por parte das empresas de solicitud de, digamos, instalarse no mismo CITIC. No CITIC xa hai algunhas empresas instaladas desde o principio, desde que se creou o CITIC. A ampliación do CITIC que se fixo fundamentalmente está ocupada por empresas, e hai unha demanda todavía maior de empresas que o que queren é estar perto dos grupos de investigación que fan desenvolvemento, para que a transferencia de entre os grupos do CITIC e da Facultade de Informática e estas empresas sexa o máis fácil posible e se produzcan interaccións entre as dous campos. Ben, como consecuencia de eso, xa non temos posibilidade de aloxar máis empresas, e se plantexou a posibilidade de buscar unha ampliación do CITIC ou unha construción de un novo centro do CITIC, para o cal o Cluster e a Universidade da Coruña solicitaban un financiamento específico a unha convocatoria que hai aberta por parte do IGAP. Ben, en ese momento a Universidade comenzou a buscar onde se podría ubicar ese centro, nas proximidades do campus, e en ese momento surdiu por contactos que se fixeron para outras cousas referentes ao campus de Ferrol no Ministerio de Defensa, a posibilidade de que o Ministerio de Defensa estaba valorando que facer ou buscarlle unha solución á fábrica de armas. Como iso surdiu aí, o que nos traballamos é en ver a posibilidade de que a Universidade da Coruña participara en ese proceso de, digamos, concesión da fábrica de armas, e que ese espazo fora utilizado para, mantendo en parte, inicialmente non era así, pero bueno, despois, mantendo en parte o capacidade productiva da fábrica de armas, diversificando a distintos sectores,
ter un espazo onde poder ubicar, utilizando as mesmas infraestructuras modificadas e actualizadas da fábrica de armas, e ubicar estas empresas tecnolóxicas e ubicar tamén un novo centro tecnolóxico da Universidade da Coruña e ubicar centros onde se dera formación tanto pública como formación de títulos propios para o sector TIC. Eso é o que é a cidade da Coruña. A cidade das TIC, perdón. Pero non quero referenciar a cidade da cultura porque eso que sería a cidade das TIC. Cidade das TIC donde hai en este momento xa compromiso, ou se sale na prensa unha entrevista con R, donde ao final lle pregunta polas cidades das TIC e dice que estará participando, vigileando e promocionando o proxecto. Por lo tanto, xa temos unha empresa que públicamente dice que quere participar, pero hai máis que están dispostas a participar. Por lo tanto, en que situación está? En proxecto. É un proxecto que temos aí arriba. Que siguientes pasos que hai que facer? O primeiro é que a defensa permita que eso se desenvolva aí. Por lo tanto, eso neste momento é unha concesión dunha empresa que está en mans do Ministerio de Defensa e o Ministerio de Defensa ten que tomar a decisión de que permita que aí se instale ese polo de TICs. No momento en que o Ministerio de Defensa acepte que eso sea así, entón empezaremos a traballar sobre o proxecto constructivo. O proxecto que nos plantexamos é que haxa unha urbanización, unha redefinición dos espazos con principios de sostenibilidade. Por lo tanto, aí creo que o campus da sustentabilidade noso ten que xogar un papel importante e, por lo tanto, creo que eso é un reto moi importante para a Universidade da Coruña, é un reto moi importante para a cidade da Coruña. Por tanto, se aí somos capaces de poñer un tecido industrial novo, de futuro, en donde podamos agrupar en torno a 2.000, 3.000 persoas traballando, creo que eso para a cidade da Coruña sería moi importante. E repito que sería ocupando única e exclusivamente os 90.000 metros cuadrados que en este momento ocupan as construcións da cidade, da fábrica de armas. Non todo o terreo. Non todo o terreno, ten que quedar claro, porque a concesión son solo de 90.000 metros cuadrados cando hai 250.000 metros cuadrados aproximadamente de terreno. Ben, pois isto é a situación na que está, para que todo o mundo teña coñecemento do tema. Por lo tanto, tampouco non hai cuantificación do gasto, tampouco non hai, digamos, a demanda da universidade, como saiu en algún medio de comunicación, que demanda entre 15 e 20 millóns de euros, eso non é nada. O único que hai é unha solicitude ao IGAPE, que é un edificio de 12 millóns de euros, onde o IGAPE podría subvencionar hasta o 50%. Eso é o único que está en este momento solicitado en riba da mesa, que ademais esa solicitude non a fai a Universidade da Coruña, que non podía participar en esa convocatoria, senón que o fai directamente o clúster TIC. Ben, pero o proxecto se chama Cidade das TIC, está referenciado no texto a Universidade da Coruña e o CITIC como elementos fundamentales en ese proceso. Ben, pois pola miña banda nada máis, pasamos agora a distintos representantes do equipo de goberno, que cada un deles informe das súas áreas de competencia. Salvador Arnalla, vicerrector de Política Científica e Investigación e Transferencia. Gracias, reitor. Bo día a todos. Bueno, vou informar algo que ten certa relación con isto que acaba de comentar o reitor. Onte asinou a cátedra de ciberseguridade, cátedra de ciberseguridade. Posiblemente a noticia de prensa reflexe eso, que é verdade non foi unha ocasión de vela. É unha primeira, xa habíamos comentado que estaba plantexando, é unha primeira proposta dunha cátedra interuniversitaria, posto que a Universidade de Vigo e a Universidade da Coruña, ligado tamén o máster que xa temos interuniversitario de ciberseguridade, vai estar adscrita a Facultade de Informática. Hai que resaltar aquí o traballo desarrollado sobre todo pola persoa que coordinará, Carlos da Fonte. Quedan algúns pequenos flecos ainda daqui a xaneiro que se pretende que se monte, empeza a funcionar, porque como é o primeiro caso onde se nos plantexa unha cátedra
de entre dúas universidades, pois hai que coordinar cal é a primeira que empeza ca dirección e logo por facer dunha forma rotatoria. Temos exemplos desto, pero non con universidades, ca Armada, por exemplo, a cátedra Jorge Juan pode ser un exemplo, onde se vai preguntando como saben cada ano a dirección entre persoal da Armada e persoal da universidade. Pode ser. Neste sentido, tamén comentar coxe mismo a 12:30, polo que se non rematante, se non teño que marchar, temos tamén unha reunión con representantes de Estrella Galicia por unha futura cátedra sobre sostenibilidade do rural, que é como vai a temática de economía circular, vai estar escrita a Facultade de Económicas e o campus da sustentabilidade, e xa digo, xa no CNIA pretendemos xa cerrar todos os flecos que estaban pendentes para tamén en xaneiro que poida asinarse entre o representante de Estrella Galicia e a universidade, neste caso o reitor tamén, que asina sempre este tipo de convenios. Unha información, ainda que non é todavía non está todavía pendente da resolución definitiva da convocatoria de grupos de crecemento e de referencia competitiva, comentar que xa saliu unha resolución provisional. Pensaba que iba a salir hoxe en toga, mirei non saiu, a ver se mañan e pasado poñen xa a resolución definitiva, porque mentras tanto non é nada máis que provisional, pero dentro desa provisional hai 9 grupos de referencia competitiva e 5 de potencial de crecemento. As persoas que participaron nesta convocatoria, os IPs, están informados porque, comento aquí, como saben, teñen 10 días para aceptar a financiación. 10 días nestes momentos non é nada fácil, porque nos vai pillar navidades de por medio, entón teñen que estar avisados de que den o que unha vez que salga no DOGA. Xa por parte do Servicio de Coordinación da Investigación se está sobre o tema, pero a verdad que está saindo en moi mal momento. E a información detallada dos grupos e a cuantía só teño, pero, bueno, mentras tanto non sexa definitiva, é algo nada máis que provisional, e me parece que non debemos comentarla aquí. E logo, nada máis que 2 informes, un sobre a valorización de tecnoloxías, que é unha xornada de varios días, do 17 ao 20 de decembro, xe mesmo se está celebrando por parte da OTRI, que é quen está levando a cabo este tema, en colaboración co Campus Innova e co Campus da Sustentabilidade, e que se enmarca dentro do programa Innovate e do programa Sustenta, para a valorización dos resultados de investigación do campus, dos 2 campos neste caso. Se está traballando. Onte mesmo tuve a ocasión de estar ali na OTRI, pois vi que estaban moi activos os grupos que fixeron mostras de interés a participar, que además creo que é un tema moi interesante, que tamén está a FEUGA apoiando este tipo de iniciativas. Remato simplemente resaltar este si foi unha xornada impulsando a creación de ecosistemas de innovación transformadora e sustentable de Galicia. Fíxose o 29 de decembro, neste caso no Centro de Investigacións Científicas Avanzadas, no FICA, e, a finalidade da xornada era un pouco achegar ao potencial económico do desenvolvemento destas accións de apoio a aquelas persoas e ideas disruptivas e innovadoras. Estou lendo directamente o que era o objetivo na propia xornada, que requiere importantes investimentos para a súa comercialización. Participaron diferentes compañeiros da universidade como de empresas, e tamén na parte da área metropolitana, que é importante, co Concello tamén un pouco facendo de socio neste caso. Nada máis que comentar. Muchas gracias, vicerrector de Profesorado de Ordenación Docente. Sí, buen día, gracias. Informar que a finais do mes de novembro autorizouse a transformación dun profesor titular de escola titular de universidade, ao ter acadado a acreditación a esta última categoría na área de coñecemento de álxebra. Esta transformación realízase en aplicación do disposto no artigo 57 da Lei Orgánica de Universidades, modificada pola Lei Orgánica 4/2007. A principios xa do mes de decembro, día 3, autorizouse a suspensión por mutuo acordo do contrato dunha profesora asociada da área de coñecemento de psicoloxía evolutiva e da educación do 4 de decembro ao 31 de decembro
con esta suspensión aténdese por unha necesidade persoal e puntual da interesada que non ten repercusión sobre o seu encargo docente. O día 4 de decembro autorizouse a petición do Departamento de Computación a contratación por a lista de agarda da praza 18.011 dunha profesora contratada interina de sustitución a tempo parcial P6 debido ás necesidades docentes na área de ciencias da computación e inteligencia artificial ao terse recoñecida unha reducción por cargo como colaboradora científica a unha profesora da área de coñecemento que afecta directamente ao encargo do segundo cuadrimestre. Este contrato permanecerá en vigor ata o día 31 de maio de 2019. O día 10 deste mes, debido á toma de posesión como catedrático de Universidade da UDC de don Miguel Ángel Fernández del Olmo o día 21 de novembro, procedeuse a regularización da Comisión de Servizos da Universidade de Juan Carlos que fora autorizada por acordo do Consello de Goberno do día 25 de setembro. Esta regularización consistiu na autorización da continuidade da Comisión de Servizo ao ter recibido a petición expresa da Universidade de Rei Juan Carlos do interese de contar co profesor Fernández del Olmo na súa nova categoría de catedrático de universidade. O día 13 de decembro formalizouse a Comisión de Servizos de dona Marta Sobrido Prieto que fora aprobada por acordo do Consello de Goberno de 29 de outubro. O inicio da Comisión de Servizos adíase ata o 1 de xaneiro e foi autorizada por o Director Xeral da Función Pública por un período de 3 meses prorrogables. Finalmente, o día 17 deste mes, deste mismo luns, o DOGA publica a oferta de emprego público do Sergas para o 2018, onde se formaliza a cesión a UDC de 3 prazas da súa tasa de reposición para a convocatoria de prazas dos corpos docentes universitarios. Remitiuse a autorización ao servizo do PDI para que procedan a convocatoria das prazas vinculadas de titular de universidade que foran aprobadas en Consello de Goberno do 19 de xullo deste ano. É a primeira vez que a universidade convocaría prazas de profesor vinculado. Eso é todo. Gracias. Moitas gracias, señor vicerrector, vicerrectora de Estudantes, Participación e Extensión Universitaria. Bo día, informo da publicación das seguintes convocatorias. La convocatoria destinada aos orzamentos dos estudiantes para este curso, tamén a convocatoria de bolsas propias da UDC para nova adjudicación e renovación para estudios dos másteres universitarios oficial da Universidade da Coruña y de la convocatoria del programa de bolsas prácticas Fundación 11 para estudiantes universitarios con discapacidad. Con respecto á área de cultura, este mes comezou outra actividade mensual na área de cultura que de corpos presentes, cincos de conversa alrededor das artes performativas. Esta actividade é un proxecto ou plataforma de produción, investigación e difusión das artes performativas contemporáneas en Galicia, un campo con unha comunidade artística moi fértil e activa, tanto no plano creativo e da creación de coñecemento sobre o noso presente, como na súa capacidade mediadora e dinamizadora a nivel social. Tamén comentar que o 12 de decembro inaugurouse no pabillón de estudiantes do campus del Viña a exposición EBEMA 21. Tamén ese mesmo día se inaugurou en Norma a exposición do artista ferrolá Eduardo Hermida, Retratos, Círculos e outros pictorialismo. Eduardo Hermida procura nesta exposición un diálogo entre a pintura e a fotografía, o círculo como simbolismo representativo da eternidade, a plenitude e o absoluto, e o eixe sobre o que xira a mostra creando unha coherencia expositiva con que une cada unha obra con a anterior. Tamén comentar que o coro universitario da Universidade da Coruña celebrou o seu habitual concerto de Navidad na Iglesia de Jesús Cristo dos Santos o día 12 de decembro en fonte de mesmo do campus de Osa, e onte celebra o concerto no campus de Ferrol ás 8 horas.
Este mes tamén se firmou un convenio con la Diputación da Coruña para o programa de divulgación científica e cultural da Universidade da Coruña. A través deste convenio, a Diputación achega 103.000 euros para financiar en colaboración coa institución académica un amplo calendario de actividades culturales e de divulgación donde destaca la organización de zonas de divulgación, iniciativas como os premios Expociencia e as exposiciones que acabo de comentar. Tamén comentar que o Servicio de Estudiantes da Universidade da Coruña, entre o seu esforzo para difundir a universidade, asistió onte a Unitour en Vigo e once tamén hai Unitour en Coruña, donde presenta a UDC a sí mesmos como os gado da Universidade da Coruña. Nada máis para mí. Moitas gracias, señora vicerrectora de Internacional de Cooperación. Bo día. En canto a asistencia a eventos e visitas institucionais, tivo lugar a sectorial da CRUE de Internacionalización e Cooperación en León o pasado 29 e 30 de novembro sobre os intercambios virtuais como ferramentas de visualización en casa. Puxeronse de manifesto algúns proxectos europeos que están utilizando esta ferramenta e as posibilidades que va ter no futuro como método de internacionalización. Ademais, os días 3 e 4 de decembro celebráronse as xornadas informativas Erasmus que organiza todos os anos o SEPIE en Madrid, que tenta informar sobre todas as novedades do programa. Neste caso, unha das novedades máis importantes é que Serbia pasa a formar parte como país asociado do Espacio Europeo de Educación Superior. Ademais, para o 2019, os Balcanes Occidentais serán a zona prioritaria do programa Erasmus en canto fondos a través de proxectos. Outras das novedades interesantes tiveron que ver co tema da expedición de visados para estudantes de fora da Unión Europea. Fixose o Ministerio fixo a transposición dunha normativa europea recente que o que intenta é facilitar todo o trámite administrativo burocrático que ten que facer os alumnos estranxeiros para poder vir a estudar a Unión Europea. A primeira semana de decembro realizouse unha visita a Albania ás universidades de Elbasan, Marin Berretti e a Universidade de Nova York e Tirana, a través do Consorcio de Comercio Exterior no que participa a nosa universidade xunto con outras universidades e centros de formación profesional do Estado. Estudaronse posibilidades de mobilidade de estudantes e de personal tanto no marco do Consorcio como o marxe del a nivel de grau e a nivel de doutoramento. Hai que pensar que en Albania non hai posibilidade de doutorarse na actualidade, non hai ninguna universidade que teña estos estudos. Contratáronse convenios para que os nosos alumnos podan facer prácticas Erasmus no ámbito de economía de empresa e no ámbito de arquitectura. Estánse a presentar distintas propostas de proxectos para a convocatoria Erasmus Plus que actualmente está aberta. Neste sentido, a ORI está brindando soporte técnico aos investigadores que se achegan. A verdade é que creo que vamos presentar bastantes propostas, tanto de capacity building, que son os proxectos nos que os países da Unión Europea trasladan o seu bo hacer a países de fora da Unión. Neste caso, pedironnos que preparamos un proxecto para desenvolver un máster de bioinformática. Así mesmo, hai proxectos relacionados con robótica, con inteligencia artificial, pero con outras áreas de conocimiento como química, didáctica da química, concreto, branding en mercadotecnia digital o EMI, didáctica de inglés como medio de instrucción. Finalizado, por outra parte, o prazo de propostas para cursos de la International Summer School, recibimos un total de casi 30 propostas que esta semana están sendo evaluadas. Este ano organizaremos a International Summer School tamén en Ferrol, abriremos un prazo especial para a proposta de cursos que comenzarán no próximo mes de diciembre. Moitas gracias, vicerrectora de Oferta Académica e Innovación Docente.
Bo día, grazas por informar de que o día 3 de decembro celebrouse unha reunión a que asistiron os coordinadores dos tres campus e decidiuse que a coordinadora do campus Innova, Susana Ladra, e o coordinador do campus industrial, Ginés Nicolás, foron os encargados de asistir ás distintas reunións coa Consellería de Centros Educativos, de difundir información entre os centros do UDC e de propoñer distintos eventos vinculados coa iniciativa do STEM Back, no? E tamén nase mesmo de crear unha páxina web desde que se centralizará toda a información, no? Como por exemplo pois as líneas de traballo que van ser ofertadas polo profesorado da UDC, no? E hoxe mesmo na CEGIACA pois un dos puntos da orde do día precisamente a inclusión na convocatoria dos efectos derivados da asignatura do convenio entre a Consellería e as universidades galegas para o impulso de STEM Back, no? Aí va pois a proposta de recoñecemento de que se teña de que se considere como un mérito, no? Dentro dos complementos de excelencia curricular. Ben, por outra banda, o día 5 de decembro tivemos unha reunión na ACSUB e nos informaron de que non está contemplado que vai haber unha resposta para o seguimento institucional que se fixo a modo de proxecto piloto, non? Nalgúns centros, non tiveron tempo para facer esa avaliación e tampouco tiveron tempo porque non sei se se lembran que eu comentar aquí que non querían dar ningún modelo, sino ver simplemente como esos centros que ian a este seguimento institucional pois estaban a facer eses informes, non? E logo pois tomar eses informes das distintas universidades un pouco para eles como fonte de inspiración para elaborar un modelo de informe, pero non está elaborado. Entón, ao final, o que nos dixeron é a ver se entre as tres universidades nos podemos poñer de acordo para facer ese modelo. Bueno, eso aínda está por ver, teremos que velo, non? E tenemos que reunirnos. A ver. E finalmente, pois dos programas de doutoramento que teñan que ir á acreditación, pois estáse a esperar por esa moratoria de 2 anos, no? que está anunciada que vai sair do Ministerio. Entón, de momento, irán só dos programas de doutoramento tamén a modo de proxecto piloto, no? desta acreditación dos doutoramentos, que son o de química ambiental e fundamental e tamén o de computación, vale? Estes son os programas da UDC que van ir. Ben, por outra banda, o día 29 de novembro fixose entrega na sede da Universidade Sénior dos diplomas do proxecto de democratización do coñecemento que se fixo no Concello de Betanzos, non? Tamén informar que a finais do mes de xaneiro xa se porá en marcha pois un programa similar, aínda que cunha temática específica que é a de sustentabilidade no Concello de As Pontes. Ben, tamén informar de que a Universidade da Coruña participou pois, cunha ponencia no Congreso Internacional da Ayuta celebrado en Mauricio os días 21 ao 23 de novembro. O tema do Congreso era Universidades da Terceira Idade, a forza impulsora do multiculturalismo. Na sétima convocatoria do programa do Quentia, informar tamén de que estaba previsto enviar as resolucións ao profesorado pois entre o 18, creo, e 21 de decembro. Dicir que nos quimos adiar un pouco a entrega destas resolucións porque, bueno, onte aínda fixemos unha reunión cos presidentes dos distintos comités, bueno, co fin de ver se podíamos homoxenezar algunhas das cuestións prácticamente moitas delas vinculadas co que teñen que ver coas accións de mellora propostas, no? Pero en calquera caso sairán estas resolucións con data de 2018, no? Que é o que interesa para a solicitud dos complementos de excelencia curricular, que xa saben que para os que se convoquen este ano ou a principios do ano que ven, o que contará é o do Quentia que se cuxa data de resolución sexa a de 2017, non este, vale?
Ben, a pasada semana asistimos ao Congreso tamén Internacional de Innovación Educativa que coincidía co 8º Foro de Innovación Universitaria, Foro Internacional, de Innovación Universitaria. Dicir que ambos encontros foron moi frutíferos, foi no Tecnolóxico de Monterrey. Bueno, podemos establecer distintos contactos con universidades tanto nacionais como da América Latina, nas que se está a facer unha aposta moi importante pola innovación en materia de ensino universitario. Esta vicerreitoría participou nun panel de vicerreitores titulado Transformación e desenvolvemento do corpo de profesorado para atender os novos desafíos de coñecemento, e vos recomendo, porque ademais están todas esas ponencias en aberto, que lle botedes unha ollada, pois realmente hai ponentes moi interesantes, como é o exemplo dun premio Nobel de Física que ao motivo polo que estaba neste Congreso de Innovación Educativa e que tamén é un profesor moi premiado. En Estados Unidos foi profesor do ano hai xa algún tempo, e está a traballar precisamente en novas metodoloxías de ensino para mellorar os resultados da aprendizaxe. Bueno, este e moitas máis, pero xa non... simplemente, se poñedes Congreso Internacional de Innovación Educativa Monterrey, xa sae directamente á página web e xa podedes ver esas ponencias, vale? Pola miña banda nada máis. Gracias. Moitas gracias, señora vicerrectora, vicerrector de Economía, Infraestructuras e Sustentabilidade. Bo día a todos. A continuación informo de dúas cuestións relativas á última Comisión de Estudos Económicos elaborada o 29 de novembro de 2018. Houve outra máis ponte, pero no que se refere a imputación sobre a acción de gastos del 29 de novembro, no cal se aprobou a imputación de expedientes de gastos por valor de 23.936,61 euros, validacións de expedientes de gasto, como vedes, un importe moi grande, explicamos por qué. Un expediente por un valor de 1.481.092,92 euros, e un segundo expediente por un valor de 23.956,75 euros. O total ascende a 1.525.129,07 euros. As dúas razóns principais, unha, xa sabedes que este ano foi especial por a entrada da nova lei de contratación do sector público. Isto orixinou pois que era necesario ou é necesario aí un proceso de adaptación por parte de todos nós. Entón, están chegando durante todo o ano a partir de marzo, que cando entrou a nova lei, foron chegando paulatinamente máis expedientes do gasto que do normal. Unha segunda razón, e iso tamén é verdade, hai moitos proxectos que se conceden nos últimos 3 meses do ano, co cal a xustificación ou a execución primeiro de todo iso faise moi complexo, moi complexo. Hai moitos expedientes de gasto que, claro, a intervención ahora precisa de días para realizar, e hai expedientes de gasto que tiñas que executar, a mellor que investigadores que tiñan que executar en menos de 10 ou 15 días. Claro, son materialmente imposible que se faran polo procedimento ordinario, para chegar a intervención que disponía de días. Se facíamos iso, non se podría executar, habría que devolver moitísimo. Cal é a vía? Pois ir á Comisión de Asuntos Económicos e solicitar aí a validación. Quero agradecer desde aquí a todos os membros da Comisión de Asuntos Económicos a súa disposición, porque conseguimos salvar, en cualquier caso, todo ese volumen de expediente de gasto, e, lógicamente, unha grande parte puidose justificar en tempo e forma. Antes do 30 de novembro, estamos falando en la calle do 29, que chegounos ao último momento da campanilla, non? Bueno, creo que deste xeito de novembro fixerse dúas comisións de asuntos económicos para facilitar precisamente esta labor de convalidar aqueles expedientes que por razóns que fora, ou ben porque foras temporáneos, ou ben porque o contrato mercado é elaborado, ou ben porque a imputación económica non é correcta. Hai bastantes casuísticas, porque si vamos a traballar con excedencias, ojalá agora isto, lo que o excedencia é unha cambio moi importante, non? De intentar reducir paulatinamente ao longo do ano 2019 esta cuantía. É certo, o dixe no claustro tamén,
que creo que a veces os gobernos viven de espaldas a cara a universidade, porque celebran o 9 de marzo tratou-se a nova lei, os contratos de suministros e servizos, que son os que máis desenvolven os nosos investigadores, os IPs de proxectos que teñen que justificar, o límite era 15.000 euros máis IVA. Para ser moi pouco. Nos vivimos todos os vicerreitores de Economía del Estado español, incluídos os nosos reitores, e o noso reitor foi un dos que máis puxou por isto na cruz, non? Entón, conseguiuse finalmente aproximadamente en xullo deste ano que o goberno recapacitara e puxera que o límite en lugar de 15.000 euros máis IVA ascenderá a 50.000 euros. Eso é totalmente. Non porque nos operamos así, senón porque somos organizaciones complexas. Se somos organizaciones complexas, terán que ter unha normativa específica adaptada a esa complexidade. Entón, con isto que nos estivemos a facer. Excelente, que é un traballo increíble. Eu recordo algún día que estaba firmando, estaba de viaxe hasta las 3 da mañá firmando contratos menores no último mes. Estaban chegando preto de 90 contratos menores ao día. De Excelencia, de auditoría, principalmente Excelencia, fixe un traballo increíble. Isto quero resaltarlo dende aquí, e resaltar tanto o Xerente como o Viceserenta e o seu reducidísimo equipo de traballo. Entón, quería destacar isto e agradecer a todos isto que comprendades que a nosa parte fixemos todo o que estuvo, creo, e máis a nos alcance. Tamén aprobouse na última Comisión de Asuntos Económicos o seu anteproxecto de orzamento. Primeiro aprobouse en 2014, logo se aprobou nesta Comisión de Asuntos Económicos o seu segundo filtro, o terceiro filtro foi a Comisión de Asuntos Económicos e Patrimoniais, o luns tamén pola tarde do Consello Social, e hoxe procede a aprobar, creo que está no quinto ou sexto punto de orden, que os explicarei aí máis detalle o anteproxecto do orzamento de 2019. Algo nos me voy a informar que justificamos a última certificación do Fondo de Reforma, Ampliación e Mellora por valor de 14.000 euros, de 14.570 euros, e cumplimentamos un ano máis a la que somos un do Servicio de Arquitectura e Urbanismo que depende de la Secretaría de Infraestructuras, o 100% de 1,070 millones de euros. Se foi o que estaba presupuestado en xaneiro do 18 para atender as necesidades das infraestructuras. Por outra parte, tamén digo, e digo o mesmo cos outros dos vicerreitores, insuficiente, crédito insuficiente para atender todas as demandas que actualmente existen de rehabilitación de envolventes, ou de cubertas, ou de salas, ou de despachos, pero hai moitas necesidades que actualmente non se poden cubrir. Non se poden cubrir non porque a vicerreitoría non queira, senón porque o orzamento que nos concede a Xunta para este, en concreto as tres vicerreitorias, falo das tres ademais, é claramente insuficiente. 5,05 millones de euros para as tres universidades permanece constante ao longo do plano, me parece totalmente injusto iso. É dicir, que aquela outra partida vai evolucionando consonte de acordo a esa evolución dos precios de consumo ou conforme a evolución das necesidades do gasto en calquera caso. Temos que buscar convenios de colaboración con outras entidades que é moi difícil de justificar e na que estamos a cumprir, porque na caso terei que facer un esforzo enorme para poder primeiro conseguir os convenios asínase normalmente entre maio e xuño, son convenios anuais, é dicir, tens que estar restringido ao cumprimento do ano e claro, tens que facer un verdadeiro esforzo para poder justificar en tempo e forma. Moitas veces non se deixan incorporar os créditos que non executas, a deudas gastas executamos o 97%, nos mal, están certamente satisfeitos na Consellería con isto. Xa digo, parte do financiamento do orzamento, que estamos a falar de financiamento extraorzamentario. Bueno, saibamos isto tamén o esforzo que estamos a facer de la Vicerreitoría de Infraestructuras para poder dar resposta. Temos un proxecto, para que vexan, temos un proxecto para esta reitoría. Hai moito frío nesta reitoría. Todos menos compañeros me reclaman directo ou directamente esto. O proxecto está, pero vale 600.000 euros máis IVA.
implantar a calefacción barra refrigeración. Entón, bueno, máis que teñen moi boa comprensión con internet. Pero bueno, me consta que hai moita xente que estamos utilizando moitísimos calefactores que tiran moito o consumo. Facemos o que podemos. Nada máis que informar. Logo informo con máis detalle. Ao fío creo que unha cousa que nunca informei neste Consello de Goberno, decir que ten que ver coa lei de contratos. A raíz das conversas mantidas por a mesa de xerentes e a sectorial de I+D da CRUE, na que a través dunha comisión estable que hai de colaboración que xa se creara antes de entrada deste actual goberno, pero que só realizou unha reunión, pero con este goberno se retomou, están en este momento, para informar ao Consello de Goberno, en vía de modificación a Lei da Ciencia, que por medio da Lei de Ciencia se modificaría a Lei de Contratos, por lo cal se establece un sistema diferente de xestión da investigación, da xestión económica da investigación, que establece a posibilidade de marcar un límite inferior, que non recordo agora canto é, que creo que son 3.000 euros, unha cousa así, donde se podría gastar absolutamente sin ningún tipo, simplemente presentando a factura, esa se podría tramitar. Entre 3.000 e 6.000 euros hai que presentar 2 ou 3 presupostos, e hasta 15.000 ou 20.000 euros creo que hai que presentar 5 presupostos nada máis, pero se retiran da xestión de contratos menores. Por lo tanto, se establece un sistema de control moito máis fácil, máis áxil, especificamente para o que ten que ver ca investigación nas universidades e nos OPIs, nos organismos públicos de investigación. Por lo tanto, creo que si esa lei, esa modificación da lei da ciencia, que creo que en este momento se está empezando a iniciar os primeros trámites de discusión no Parlamento, fora adiante, pois sería un alivio para todo o proceso de xestión da I+D, porque a retiraría da lei de contratos. Faría como un... Non é o que queríamos, que era un pouco de liberalizarlo moito máis, pero digamos que polo menos se saca das estruturas ríxidas e quedarían única e exclusivamente para temas de contratos xa de máis de 30.000 euros ou a utilización da lei de contratos. Por tanto, creo que eso sería unha boa nova para a xestión das universidades e para o traballo diario de todos os profesores e investigadores, e tamén, como non, para os negociados de asuntos económicos, que en este momento tamén están absolutamente sobrepasados por a situación desta norma que nos puseron a partir deste ano. Ben, unha vez este paréntesis, pasamos a vicerrectora de Campus de Ferrol e Responsabilidade Social para que faga o seu informe. Moitas gracias a todos, bo día. Vou informar de distintos actos que levaron a cabo dentro da miña vicerrectoría. Como había adiantado no último Consello de Goberno, o día 30 de novembro, no Salón de Actos Concepción Arenal do Campus de Ferrol, organizado pola Oficina para a Igualdade de Xénero, tivo lugar un acto institucional do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Neste acto, Carmen Adán, unha filósofa experta en temas de igualdade de xénero, impartiu a conferencia plenaria. Ademais, deu lectura ao manifesto da Rede de Unidades de Igualdade para a Excelencia Universitaria, entregáronse os premios do 6º concurso Ángeles Alvariño para traballos académicos con perspectiva de xénero. O día 3 de decembro, luns, foi o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Ese día, a Unidade de Atención á Diversidade organizou baixo o título Outra Forma de Voar unha xornada sobre enfermidades raras. A xornada realizouse na Facultade de Ciencias de Educación e tivo moito éxito, pois participaron preto de 300 persoas. Tamén, con motivo dese Día Internacional, a Rede de Servizos de Apoio a Persoas con Discapacidade nas Universidades Españolas, da que formamos parte, elaborou un comunicado institucional e difundiu un vídeo
Este vídeo foi realizado pola Unidade de Atención á Diversidade da nosa Universidade, no que se recolle a situación das persoas con discapacidade con respecto á educación superior. Por último, informar que a Cátedra UDC Navantia, unha cátedra codirixida pola profesora da Escola Politécnica Superior Ana Álvarez, inaugurou as actividades deste curso académico o pasado día 5 cunha conferencia impartida pola catedrática de Microbiología da Universidade de Santiago, Alicia Estevez Toranzo, que foi recentemente galardoada co Premio María Bonenburgen da Unidade de Muller e Ciencia da Xunta de Galicia. Durante este acto entregouse o Premio Navantia Innovación para traballos de fin de mestrado. E, bueno, aunque informarei máis adiante polo miúdo de un proxecto que estamos desenvolvendo en Ferrol, pero para botar unha mano ao vicerrector de Economía, decir que no campus de Ferrol, en concreto na Escola Politécnica Superior, estáse a traballar un proxecto piloto de eficiencia e gestión enerxética que vai se presentar ao INEGA. Este proxecto é escalable a toda a universidade. Así, desde ali podemos botar unha mano para o forro de enerxía eléctrica e outras enerxías. Nada máis pola miña parte. Muchas gracias, señora vicerrectora. Xerente. Podría... Podía. Agora o día 5 de decembro publicouse a resolución reitoral pola que se establece o plano de control interno proposto pola Xerencia. Esta resolución reitoral dítase en aplicación do disposto no apartado terceiro da resolución reitoral do 31 de maio, pola que se establece o importe exceptuado de fiscalización limitada previa nos expedientes de gasto da Universidade da Coruña. A finalidade é asegurar que a tramitación dos expedientes de gastos exceptuados da intervención previa se asusta ás disposicións aplicables en cada caso, que se adecua ás directrices de eficiencia na asignación e xestión dos recursos públicos limitados. No primeiro trimestre do vindeiro ano, o Servizo de Intervención realizará un informe no que se detallará as irregularidades e ou deficiencias na tramitación dos expedientes seleccionados ao abrigo desta resolución reitoral de 5 de decembro e as recomendacións que compre seguir para mellorar a xestión do gasto baseado nas conclusións obtidas tras os controis realizados. Tamén, en línea co anterior, xa que segundo o disposto no apartado 4 da resolución reitoral do 31 de maio pola que se estableceu o importe exceptuado da fiscalización limitada previa nos expedientes de gasto da UDC, no que se di que a licencia desta resolución será ao peche do presente exercicio económico agás prórroga expresa antes desa data mediante a resolución reitoral do 17 de decembro determinouse expresamente esta prórroga para o exercicio económico do 2019. Outra cuestión de que informe que o día 11 de decembro publicouse o procedimento administrativo para a justificación das incorporacións de créditos do orzamento de gastos do exercicio económico de 2018 ao orzamento de gastos do exercicio económico de 2019. O contido desta resolución, moi resumidamente, é que se establecen dous tipos de procedimentos de incorporacións, o abreviado e o ordinario. O procedimento abreviado aplicarase aos proxectos correspondentes a proxectos nacionais, actuacións de infraestructuras, proxectos europeos e programas de recursos humanos. O procedimento ordinario tramitarase a solicitude de incorporación entre os días 2 e 18 de xaneiro de 2018. Agás, os expedientes afectados polas situacións de incorporación anticipada e de incorporación de saldos unha vez pagada a Seguridade Social de decembro. Para estes expedientes, a Xerencia, no caso de ser necesario, poderá establecer un prazo adicional. A tramitación dos expedientes de incorporación adecuarase establecido nas bases de execución do orzamento de 2018. Os créditos incorporaránse mentras estean vixentes os proxectos, persista o dereito a percepción do ingreso que os financia ou para proceder á devolución do remanente non executado unha vez rematada a axuda. Finalmente, tamén informo de que onte a Xerencia e a Xunta de Persoal consensuaron o texto dunha instrucción da Xerencia sobre o réxime retributivo na situación de incapacidade temporal do persoal ao servizo da Universidade da Coruña.
Co cal, ao abeiro da disposición adicional 54ª da Lei de Orzamento do Estado para o ano 2018, o persoal acadará o 100% das súas retribucións fixas do mes de inicio da incapacidade temporal. Esta instrucción publicarase, foi onte cando consensuamos o texto, publicarase pasado mañá, previsiblemente, e terá efectos retroactivos desde o 1 de setembro de 2018. Non pode ser antes porque a Lei de Orzamento do Estado é do mes de xullo de 2018 e entrada en vigor da lei impide que teña efectos retroactivos unha medida ao amparo desta lei que teña efectos retroactivos anteriores á entrada en vigor da dita lei. E nada máis. Moitas gracias, señor Xerente. Rematamos entón o apartado de informes. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión ordinaria de 28 de novembro de 2018. Secretario Xeral. Sí, teñen a... Escoítase. Sí. Teñen actas a súa disposición neste novo formato cunha modificación, cunha engádega. Agora engádense os informes do reitor, dos vicerreitores e do xerente para parte da certificación dos acordos para facilitar pois o seguimento da actuación deste Consello. Por lo demais, o que son as deliberacións encóntranse como nas ocasións anteriores pois recollidas na grabación adecuadamente autenticada a través dun software, de autenticación. Alguén pensa que foi manipulada a súa intervención? Non. Se escoita ben todas as intervencións? Entendo entón que se aproba. Ben, pasamos, secretario, ao seguinte punto, contratos e convenios. Ben, tamén teñen no repositorio a relación de contratos e convenios celebrados desde o último Consello de Goberno do mes de novembro. Son 3 convenios marco, 10 específicos e 25 de prácticas. Algunos deles xa fixo referencia ao vicerreitor de transferencia de política científica. Non sei se hai algunha cuestión. Ben, pois enténdense tamén aprobados. Ben, moitas gracias. Pasamos entón ao seguinte punto de orden do día, que é proposta de premios extraordinarios fin de carreira, curso 17-18. Vicerrectora. Vale, están aí simplemente os premios fin de carreira e non teño moito máis que decir sobre isto. É que non teño, que xa, que teñen na lista, Se non hai ningunha dúbida ao respecto, entendo que se aproban as propostas que veñen dos distintos centros. Pasamos ao seguinte punto, que é proposta de modificación da normativa de constitución e recoñecemento de grupos de innovación docente da Universidade da Coruña. Ben, aí, nese caso, as mudanzas teñen tamén un documento onde figuran as mudanzas que se propoñen, non? Antes, ata o momento, denominábanse GIE, estes grupos, non? Grupos de innovación educativa, pero agora van pasar a denominarse GI, Grupos de Innovación Docente. Isto ten que ver con unha queixa que tivemos dun grupo de investigación, porque precisamente o GIE coincidía, ao entregar esa sigla, coincidía co seu nome, co nome deste grupo de investigación. Entón, pedímonos que se modificase. Non nos causa ningún problema, non? E logo tamén cambios de que o documento que elabore, para non ter que traer esta normativa, senón simplemente sacar a convocatoria, esa un documento estable, que non vaya a depender cada ano de novas modificacións. Entón, todos os cambios aparece aí sustituído de GIE por GI,
Logo tamén recollemos algunhas das suxestións que o profesorado nos fixo chegar ao longo deste ano, como por exemplo engadir unha nova liña, que é a liña de accións de divulgación e transferencia de coñecemento á sociedade, que nos parece tamén moi importante. E logo tamén en canto a composición, a constitución dos HIT, agora HIT, pois tamén incluir a personal de administración e servicio, porque houve personal de administración e servicio que nos amosou o seu interese de participar tamén, de bolseiros tamén postdoctorais, que antes non estaban incluídos, de doutorandos da UDC, tamén de profesorado emérito e honorario. E tamén unha cuestión que a persoa, o coordinador dun HIT, non ten por que ter unha dedicación a tempo completo, senón que podería ser alguén que actuase como coordinador con dedicación a tempo parcial. E nada máis, esas son as mudanzas. Alguna cuestión ao respecto? Tendo entón que se aproba esta nova normativa, pondremos en marcha as distintas convocatorias. Teño unha pregunta. Sí. Vale. Sí, Moisés. Quería preguntar pola presencia na composición, me chama a atención a presencia de doutorandos da UDC que non teñan participación no proceso docente, é dicir, que non figuren no POD. Non teño moi claro se isto me parece moi razonable. Pero, aínda que non figuren no POD, pois eses doutorandos poden traballar nesas accións de innovación educativa e poden tamén aprender das persoas que os rodean que si teñen experiencia docente, porque, pode que moitos desos doutorandos ao final acaben vivindo esa experiencia docente, non? Pero iso non lles outorga ningún tipo de capacidade. A ver, no. Simplemente participar. Estamos intentando sempre mezclar as cousas. Isto se trata dun tema de proxectos de innovación que non ten nada que ver con a actividade docente. E non se pode valorar como actividade docente. Pero teño claro porque... Me gustaría non empezar a entablar... Vale. Si explicito por que o estou preguntando. Por eso. Entón, hai outra pregunta, despois, se acaso, respondemos conxuntamente a todos. Señor Muñoz, de la Facultad de Ciencias de la Educación. Yo, en las competencias de la Comisión Asesora de Innovación Educativa, como apartado A, propondría revisar y avaliar, porque al final lo que hemos recibido foi unha avaliación, os criterios son unha cualificación. Revisar simplemente, pois, penso que non é o que se está facendo, sino que se está avaliando. Entón, eu pondría revisar e avaliar. Non sei se como anexo pondría os criterios de avaliación, ainda que se poda modificar, máis que nada para que a xente sepa cales son os criterios que se están tomando en conta por parte da Comisión respecto a como va a ser avaliar, non? Simplemente eso. Vale. Non hai problema por recoller, porque efectivamente sí que se estivo avaliado, porque pensamos que non era simplemente unha revisión, que para que fose realmente útil, non? Era mellor, eso, incluso establecer a certas accións de millón. Estou a favor da avaliación. Vale, sí. Vale, sí, pareceme ben, sí. Repito, a ver se procuramos non establecer diálogos. Acabache. Sí, había que... Vale, entón se incorpora, entendo que se incorpora a palabra avaliación ao texto. Ben. Sabes? Donde se di informar e avaliar. Incorpora esa palabra... Revisar e avaliar. Revisar e avaliar, sí, parece... Ben, todo o demais continúa igual. Seguimos... Entendo, entonces, queres algunha cuestión, Moisés? Entendo, entón, que con esa modificación se aproba o regulamento? Sí ou non? Sí, vale. Pois entendo que se aproba normativa de recoñecemento dos grupos. Pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, que é a aprobación se procede sobre o proxecto de orzamento e do plan operativo anual para o exercicio 2019.
para o cal o vicerrector de Economía, Sustentabilidade e Infraestructuras. Sí, sí, adiante. No, é que... Bueno. Como hai bastantes puntos na orde do día, intentarei ser o máis sintético posible, que a pesar de que bastante información, porque como é un proxecto, un documento moi importante, ten moita trascendencia, sí que hai bastantes cousas que comentar, normalmente así, e non quería que ninguna importante, alo menos, estuvera ausente. Entón, que se fai, como se dixen, o proceso é longo, porque primeiro aprobase no claustro, ou debería aprobarse no claustro, foi no 12 de decembro, así foi, posteriormente con os asuntos económicos a nivel interno, así foi tamén, logo de pasar a Comisión de Asuntos Económicos e Patrimoniais de Consello Social, luns pola tarde, tamén foi, e agora corresponde aprobar que se procede dentro do Consello do Goberno. Entón, temos 5 partes claramente diferenciadas. A primeira introductoria, hai unha segunda que si pareme un pouco máis, porque recolle os principais fondos de financiamento, que recolle o plan de financiamento do Sistema Universitario Galego, que é o financiamento estrutural e o financiamento de resultados, e logo a estrutura propiamente dita e composición dos ingresos e dos gastos respectivamente de 18-19 con respecto a variación ao 18. Incluín tamén a variación respecto ao ano 16, porque para analizar ben a evolución dos fondos compre ter o maior horizonte temporal posible, e así podes confirmar se existe ou non unha tendencia a cal se pode consolidar ou non, mentras que comparando respecto ao ano anterior non ten toda a fiabilidade que debería ter. Incluímos tamén un aspecto de retos para o futuro, porque si hai cuestións importantes que nos gustaría salientar, e finalmente o POA, que o que pretende trasladar son as principais líneas estratégicas que desenvolve ese orzamento. Esa é unha foto do plan de financiamento do Sistema Universitario Galego actual, que ten vixencia até 30 de decembro de 2020, comezou no 1 de xaneiro de 2016, unha estrutura composta por un financiamento estrutural e de resultados, como vamos ver a continuación os principais subfondos de cada un deles, e onde gustaríame resaltar dúas ideas principais nos principais de funcionamento. Os principios de funcionamento que sustenta o plan de financiamento basicamente son dous. Unha eficiencia, é dicir, prima a consecución de resultados, e canto mellor sexa o grado de consecución deses obxectivos, maior será o incentivo económico que recibirás. Ademais, ese reparto de fondos é competitivo, é dicir, non só consiste en ser moi competitivo, sino ser máis que os demais, porque o que gaña un o perden os demais, co cal isto todavía pon a prova máis as capacidades de docencia, de investigación ou de transferencia dunha determinada universidade. O plan de financiamento, de feito, resalta moito o principio de eficiencia, o cal normalmente está asociado ao financiamento de resultados. Para nós, como Universidade de Coruña, e isto podemos estender ás outras duas universidades, realmente o interesante é que, ademais de ser eficientes, os créditos que se aproben por parte do plan de financiamento sexan suficientes. De nada sirve ser moi eficiente se non tes crédito suficiente nas partidas para desenvolver programas ou accións. Esta é a idea. Máxime, cando precisamente o financiamento estrutural o que pretende garantir é as necesidades docentes e funcionais, isto é, as necesidades docentes de PDI e as necesidades dos PAS, que son fundamentales tamén para desenvolver o traballo diario da nosa universidade. Digo porque hai un aspecto a salientar que despois explicaré en máis detalle. Seguimos nun contexto de supervivencia, está claro que seguimos nun orzamento, o ano pasado era 123,30, me refiro ao 2018,
no ano 2019, se se procede a aprobación, estaríamos en 129 millóns, que empeza a ser unha cuantía moi importante, pero aínda así por debaixo do orzamento previo á crise de 137,8 millóns de euros, sen persuizo do custe da vida desos xa casi 11 anos que xa pasaron dende o 2008. Claro, non só é o que tes que recuperar para chegar a esos 137 millóns, sino o incremento da vida denotado no índice de precios do consumo, que está reflexando que, lóxicamente, aí tamén hai unha perda de financiamento. Por lo tanto, seguimos un escenario de supervivencia. Aí temos o primeiro fondo, ou subfondo neste caso, que é o custe estándar, é o subfondo máis importante do financiamento universitario galego. Fíxese que houve unha evolución clara, 16, 17... No 17, eu puxen o valor que xa tiñamos a continuación, pero partimos de 63 millóns. Simplemente que co fallo do recurso que presentou esta universidade contra a Xunta de Galicia de infrafinanciamento, se recoñeceu aí ese infrafinanciamento, co cal aí subimos hasta 66,38 millóns de euros, que salvamos non só o financiamento estrutural desta universidade, ou en parte, ao menos, senón tamén do sistema universitario galego, porque agora hai máis financiamento estrutural, o que pasa que, como vamos ver, ainda é insuficiente. No ano 2018 tamén un salto importante, pero, como estamos a ver, no ano 2019 o custe estándar prácticamente está a par do ano pasado. Eso ten unha explicación inmediata, e é que as tres universidades galegas, Universidade de Santiago, Universidade de Vigo, Universidade de Coruña, Liña Azul, estamos a perder créditos matriculados. As tres universidades estamos a perder créditos matriculados. Unha tendencia decrecente moi acusada en Santiago, moderada en Vigo, e en Coruña estábamos resistindo, fíxense que estábamos resistindo 14, 15, 16, pero no 16, 17 o que se calcula é o promedio dos tres cursos académicos pechados con créditos efectivamente matriculados e auditados. Estos créditos son auditados. A Consellería de Facenda escolleu a Deloitte porque é unha auditoría que unha empresa auditora que non ten razón con ninguna universidade que non auditou ningún tipo de liquidación ou orzamento. Entón, bueno, eso foi o que resultou. Entón, o que estamos a ver é que as tres universidades estamos a perder financiamento estrutural pola perda de créditos matriculados. Non ocurriría así, se lembran, puxen a fórmula para lembrar isto, actualizou o ano pasado, o novo procedimento de cálculo estableceuse a raíz precisamente do fallo do recurso, e a fórmula de cálculo é moi sinxela, e é multiplicar os créditos computables efectivamente auditados por un módulo económico, é dicir, por un prezo que fixa a Consellería de Facenda. Ese prezo evoluciona de acordo aos incrementos retributivos da masa salarial aprobadas polo Estado, polo Consello polo Estado, nos orzamentos do Estado correspondente, e se repartiron para eses créditos matriculados que amosaba anteriormente un total de 266 millóns de euros aproximadamente. Como a multiplicación deses créditos por ese prezo non chegaran a esos 266 millóns de euros, a diferencia restante, 8,45 millóns de euros, pasan ao fondo de resultados, particularmente no subfondo panel de indicadores. Logo explicarei isto en máis detalle. Canto resulta o custe estrutural, o custe estándar, perdón, dentro do fondo de financiamento estrutural? Finalmente 72,117.473.000 euros. Incluído, aí está, incluído o incremento retributivo que se espera para o ano que ven, vai a ser de 2,375%. Este ano, se lembran, o incremento retributivo foi de 1,625%, de xaneiro a xuño pagouse un 50%, de xullo a decembro pagouse un 75%. O valor medio é 1,625%. Para que vexan de onde sae ese 95,83 euros, non quise saturar demasiados datos, o módulo económico estaba establecido para o 17 en 92 euros. Se eses 92 euros multiplicades por o 1,625, que foi o recoñecemento deste ano 18, sae 93,6 euros.
Se eses 93,6 euros se multiplicades o incremento de 2,375, vos sae o 95,83 euros por crédito. Eso dá un total para a universidade de 72,117 millóns. Pero fíxense, claro, que estamos a falar de 750.000 créditos, pero ano pasado estábamos en 760.000. Eso quere decir que perdemos casi 1 millón de euros, máis ou menos, 10.000 euros a 90 euros crédito, 95, casi son 1 millón de euros. Eso está a ocurrir nas 3 universidades. Digo isto porque eso foi o que lle plantexamos nos ali, claro, a resposta de Facenda foi non, que vos non perdedes eses créditos, porque eses 8,45 millóns van para financiamento de resultados, pero dixen, non é así. Claro que é así, é dicir, tes un montante o que non satura ese montante vai a outro fondo, pero o problema é que en contabilidade orzamentaria falase de financiamento afectado ou non afectado, é dicir, ti tes que pagar unha plantilla que ten un coste por 19 de 96,421 millóns de euros, como veremos a continuación, 96 millóns de euros. Para financiar un custe sempre tes que ter un ingreso social, porque aí dá ese equilibrio orzamentario. Entón, claro, quen financia os custes de persoal? O fondo estrutural. O fondo estrutural. O que vai para resultados non debería financiar os custes de persoal. Debe ser para financiación da I+D+I. É dicir, para financiar estadías de doutoramento, para financiar equipamento científico-tecnolóxico, para financiar equipamento para laboratorios, para financiar mellores aulas para os alumnos e moitos programas de I+D+I que se poderán apoiar, máis financiamento para os investigadores, para os seus congresos, para os seus proxectos, para os seus proxectos de innovación educativa. Esa foi a resposta. É dicir, a idea é moi sinxela. Como vamos a ver, se iso é insuficiente, eu teño que coller ese financiamento de resultados e leválo para financiar os custes da plantilla. E detrae financiamento para outras moitas accións. Esa é a idea. Claro que tes o financiamento igual, pero non o podes afectar de igual forma e de igual xeito. Teño que garantir as necesidades docentes e funcionais. Máximo, cando vamos a ver que esta plantilla, como vamos a ver a continuación, no financiamento de resultados, é a que mellor se está a comportar no fondo de resultados, é a que máis está a medrar, é dicir, é a máis competitiva. É como se nos poñemos todos a correr e son os que máis corremos neste período 16-19, en base a uns indicadores que vamos a ver a continuación, en base aos cales nos avalían. E menos mal que foi así, porque aí medramos bastante no financiamento por resultados como imos ver. Pero, insisto, non debería ser utilizado para financiar os custes de persoal. Esta é a idea. Aí tedes o resto dos fondos, é verdade que hai que engadir ao custe estrutural, ao custe estándar, hai que engadir o coste o que procede de ingresos de INEF e o que procede ás prazas vinculadas dos SEDRAS. Non se incluiría lóxicamente o RAM porque o RAM é afectado, como dixen antes na presentación, precisamente para financiar todos os investimentos en infraestructuras, reformas, ampliación. Eso incluído 1,40 millóns de euros que preguntábamos na Comisión de Asuntos Económicos, 1,40 millóns de euros, se lembrádese o resultado tamén do fallo de recurso que establecía en 4,2 millóns de euros que debería ser compensado ao Ministerio da Economía. 1,4 millóns cada ano, 18, 19 e 20 saen os 4,2 millóns. Por eso está metido no orzamento eses 1,40 millóns. Eso dá un total de 76,83 millóns de euros. Eso menos o RAN é o que financiaría os custes de persoal. Si tería sentido, eso sí que estou de acordo con que estamos, además de acordo, falamos máis de un alto no Consello de Dirección, é que os complementos retributivos sí que poden financiar, ainda que son de resultados, parte de costes de persoal, sí, porque na nosa nómina recibimos moitos complementos. Son os complementos retributivos. Eso sí que ten sentido. Pero o financiamento de resultados non debería. Outra cosa, si tes obligación que temos as 3 vicereitores, porque a fotografía é similar para as 3, de recurrir ao financiamento de resultados para financiar os custes de persoal. Técnicamente non debería ser así. Ahora pasamos ao fondo de resultados, para irme un pouco porque esa é unha cuestión que gustaría que quedase clara, e estes son o financiamento de resultados. Aí melloramos. Hai 2 grandes fondos, os complementos retributivos e compensacións por matrícula, que eso sí que se pode afectar
ao financiamento dos custes de persoal. Imos medrando, fíxese, 5,58, chegamos a 6,608 millóns de euros. Con respecto ao 18 melloramos 0,128 millóns, 1 millón casi no conxunto. É dicir, cando analizas a tendencia positiva, vemos a gráfica, se ve moi ben. Outros custes asociados ao ensino universitario é unha cuantía moi reducida, con asociados son 200.000 euros, incrementaron 206.000 euros, 206.000 euros cada un dos consellos sociais de Santiago, Coruña e Vigo respectivamente. Este é o mellor dato do orzamento de 2019, o panel de indicadores. Este é o que avalía o financiamento de resultados. Hai 12 indicadores, os vamos a ver a continuación. Evolucionamos desde un 21,04%, fíxese, partíamos do 16 nun 21,04%, e chegamos a un 24,02%. Aquí medramos casi 3 puntos porcentuais e casi 2 puntos porcentuais respecto ao ano pasado. Quer dizer que estamos correndo máis que os nosos competidores en 2 puntos porcentuais respecto ao ano pasado e en 3 puntos porcentuais no período 16-19. Cales son, se os tradudes en 2,35 millóns de euros máis para o 19 en fondo de resultados. Cales son, bueno, os explico con luces regulares, simplemente a gráfica para que veran claramente, a imaxe visual vale máis que 1000 palabras. Entón, aí se ve claramente como complementos retributivos, basicamente a produción de sexenios, estamos a medrar, cae un pouquiño respecto ao ano pasado, pero no conxunto, lóxicamente, estamos a medrar. Aquí, que mellor se está a comportar na produción de sexenios e de Santiago está caendo por unha razón moi inmediata, o xerente xa o sabe, o mercado de Santiago. Claro, que ocurre? Hai xente moi boa que se xubila e iso desaparece. Entra xente moi nova, en moitos casos asociados, claro, iso está por hacer, esa carreira está por facer. É o que lle decimos moitas veces, xa lle dixen tamén esa reunión, ao director de Facenda, ollo que no longo prazo o sistema universitario galego se pode descapitalizar totalmente. Descapitalizar, porque o capital humano que se non o va renovando, claro, eso chega un momento que se subirá moita xente, cae en picado. Creo que é o que está a padecer agora Santiago. Creo que hai unha intervención nese sentido, o claustro, como se lo ligaba a él, porque fixo varias veces esa intervención. Lóxicamente, medio plazo, aquí estamos perdidos, o sistema universitario galego, que é máis importante, isto non se analiza, eu sou un vicerrector de sustentabilidade, non? E Xulio me dixo, cando me presentou a proposta, dile, vamos a encargarnos da sustentabilidade. Isto ten que ser estratégico para a nosa universidade. Non entendía moi ben de que me falaba no seu momento, pero fui comprendendo, non? Isto é vital para unha organización e non está metido aí. Isto vai ser ano a ano, sobrevivindo, para persoas nos facemos maiores. De vez en cando, non? Pasamos anos para todos. Isto que ten que valorar tamén a Consellería de Facenda, non só é dun ano para outro que as cousas no longo prazo poden estoupar, como digo, os xornos. Este é o mellor dato do orzamento. O incremento do financiamento por resultados desde un 11,60 millóns a 16,41 millóns. E fíxese a evolución de 14,027 a 16,41 millóns. Aí está na gráfica, se ve moito millor, 21,04 ata 24,02. Crecemos casi un 2% respecto ao ano pasado, e preto de 3 puntos. Claro, isto é enorme porque se reparten casi 70 millóns de euros. Entón, claro, un por cento de 70 millóns de euros é moito. Por eso, 3% vai máis a loro 2 millóns de euros. Claro. Entón, que ocurre? En calqueira caso, nós non queríamos que eses 8,45 millóns de euros baixaran a fondo de resultados, porque deberían financiar o custe de persoal. Claro está que iso implicaría que o fondo de resultados incrementara en lógica medida, porque aí está I máis D máis I. Todo o que vou explicar agora é I máis D máis I. Isto é o motor da economía, para que nos entendamos. En termos de financiamento universitario, hai 12 indicadores. Nos avarían en base a 12 indicadores. 9 son de investigación ou transferencia, 9, e 3 son de docencia, de rendemento docente. Os 3 últimos son de rendemento docente e os outros 9 son de investigación e transferencia. Milloramos en 8 dos 12 no 18-19, en azul melloramos, en vermello decrecemos, só un é significativo, as diferencias significativas están a partir de máis menos 0,10%, hai un somente
no que perdemos no 18-19 e no que perdemos que os grupos consolidados de potencial de crecemento ou competitivos, aí temos que mellorar. Aí, a veces o que ocurre é que grupos alíanse, pero aí no cómputo perdemos, porque en base a número de grupos, entón aí sí que é único realmente no que estamos a perder, porque se se fixa no 16-19 estamos en 9-2-12, en 9-2-12 estamos a mellorar. Seleccionei os máis salientables, os máis importantes. As diferencias significativas serían de 0,10%, e fíxese que diferencias estamos na produción de patentes e registros software. O sea, a Coruña está liderando a produción de registros software do sistema universitario. Partimos de 1,37%, pasamos a un 2,26%. Esta é unha das causas que poderían explicar, dentro das máis que pode haber, pero lóxicamente aí existe unha fortaleza que está reflexada tamén no campus Innova, particularmente no área de Innovatic, que pode explicar por que hai moitas empresas de base tecnolóxica e de aí ese posible polo tecnolóxico que se podería visitar, que se podería crear en torno á nosa cidade. Quero dicir, as cousas non ocurren por casualidade, non? Senón por causalidade, que son as causas que explican últimamente os fenómenos, e como investigadores que somos, creo que podemos corroborar e ratificar. O segundo gran indicador no que medramos é a visibilidade de produción científica. Tamén a produción científica estamos a medrar, estamos publicando máis nas revistas Scopus, nas revistas están indexadas en JCR, e ademais publicamos máis que os demais. En termos competitivos, aí está, medramos un 0,80%, eso quer decir, a visibilidade quer decir o número de veces que te leen e que te citan. Quer decir, isto é moi interesante porque a plantilla está sendo efectivamente eficiente. Efectivamente. Claro que estou a favor da eficiencia. Outra cousa distinta é que previamente a eficiencia tens que me garantir a suficiencia dos créditos para que ese persoal siga producindo. Precisamente. E logo, terceiro, outro interesante, o financiamento por resultados, os ingresos por investigación. Non se moveron respecto ao anterior, pero si están a medrar. Isto quer decir a produción de ingresos, artigo 83, estáse a producir máis e a firmar máis. Artigo 83, además dos proxectos de investigación nacionais ou internacionais que medran no conxunto do período máis 0,11%, tamén supera a barrera de 0,10%. Este ano houve moitos proxectos, para o 19 merecido, proxectos europeos, eso está moi ben, porque además detraen financiamento, o sea, aportan financiamento, perdón, para o capítulo 3, que é o capítulo de autofinanciamento, que tamén estamos aí importantemente necesitados, porque estamos en torno, veremos, ao 13,04%, autofinanciamento deberíamos estar máis algo do 15%, non? Preguntaba ese dato precisamente o presidente do Consello Social, pero estamos a medrar en calquera caso. E un dato moi bo, aquí hai un programa que desenvolveu moi ben a Vicerrectoría de Estudantes en colaboración tanto con Internacional como organización oferta académica, que é captar alumnos de mestrado que acaban o grau. Fixaren o que medramos, de 2,61 ao 3,38%. Hai máis alumnos de mestrado matriculados, e tamén obedece a que os novos mestrados tamén están sendo altamente competitivos e altamente atractivos. Isto é outra das cuestións que estamos a desenvolver nesa oferta formativa asociada aos campus de especialización. Isto creo que tamén é unha liña a seguir e que, como nos vemos, tamén reporta financiamento. Quero deixar moi claro que as programas non os facemos porque temos máis financiamento en si mesmo, simplemente porque, entre outras cousas, a captación de alumnos é estratégico para calquera universidade, porque a tasa demográfica é negativa, o cal, ademais, temos a competencia que é a máis importante de FP, quero dicir. E, en calquera caso, o mestrado é onde damos o salto de calidade, co cal creo que hai que coidar enormemente eses mestrados. De logo, os que se están a implantar, tamén os graus, aquí destaco a calidade dos novos graus. En Ferrol se está a traballar moi ben, por poñer o exemplo do campus industrial, o grau en moda tiña 55 prazas, cubreu o primeiro día, con 81. Quer dicir, se deseñas moi ben os graus, e lóxicamente eses mestrados, a demanda aparece. A demanda carece. A mí preocupábame, dixen, vamos a ver que pasa coa evolución en ADE, porque a veces
podes ter o risco que medras unha titulación e se te van desa outra, non? En ese caso era a nosa, digo a nosa como profesor de ADE, non? Non perdimos tampouco a matrícula. Quero dicir, en economía hai un principio que si diseñas moi ben a oferta, creas a túa propia demanda. É un economista así famoso, lei de Say. Si diseñas moi ben a oferta, absorbes a demanda. É o que tamén lle trasladaba ali. Que esa nova oferta académica tamén estamos a traballar aí, porque se explico o reitor moitas veces nas reunións en claustro e cando foron a visitar a centros. A consellería se di, no, o mercado está maduro. Si queres 50 novas prazas, tens que amortizar outras 50. Eso é totalmente injusto. Porque podo xerar esas 50 prazas a maiores, como estamos a ver, de 55 para 81. Se realmente ofertas graus ou mestrados atractivos, pensando no ano que ven, hai 2 graus para o 19-20 que creo que van resultar nese 100% igual que en moda, ciencia e enxeñería de datos e o grau en videoxogos. Estou segurísimo, moito me equivoco, a intuición me di que vamos a cobrar, a copar o 100% da matrícula. Aos feitos nos remitiremos, pero esa é a miña intuición. Quero dicir que temos fórmulas de crecemento. Supoñer que a priori o mercado maduro, bueno, eso hai que verlo. Eso hai que verlo, ou contrastalo previamente, contrastalo e despois ratificamos se iso así ou non. Decir que a priori o mercado xa está saturado, non estou de acordo. Non estou de acordo. Nin estamos de acordo. Estrutura e composición de ingresos, para un pouco menos. Vamos a ver. Os ingresos chegan aos 129.967 millóns, crecemos nas tasas prezos públicos e outros ingresos e onde menos estamos a crecer. Claro, aquí os vicerreitores tivemos que ser moi cautos e conservadores. A matrícula, lóxicamente, a tasa demográfica é negativa, co cal a previsión ten que ser, de momento, manter a evolución de alumnos que poderías captar e logo ven o prezo, pero o prezo da matrícula non temos marxe de maniobra os vicerreitores ni a reitoría. Aí ten que ser a Consellería de Educación que establece os prezos públicos. Entón, levamos 7 anos con esos prezos conselados, nos manexamos esa hipótese. É dicir, lóxicamente, si medran, lóxicamente, eso incrementaría. Non quero dicir con isto, que isto sempre se malinterpreta, que nos estemos a favor da subida dos prezos sobre das tasas. Non estou a dicir, simplemente que para estimación asumimos efectivamente esa conservación do prezo da matrícula que actualmente existe, que son os máis temos a oferta universitaria coas tasas máis reducidas de España. A Comunidade Autónoma Galega é unha das cousas das que presume este goberno, ten as tasas máis reducidas para o ensino universitario. Nós non estamos en contra disso, o problema que temos é que con ese capítulo 3, volvo ao principio de antes, principio de suficiencia, ten que financiar o gasto corrente. E o gasto corrente, como estamos a ver, vai crecer, é o peor dato deste orzamento, crece nun 6,22%, de 15 millóns e medio a 16 millóns e medio. Pero é inevitable, como vamos a ver a continuación, e que financia o capítulo 3. Claro, tamén teño insuficiencia de ingresos para atender aos gastos correntes que cada vez son máis crecentes. Pois é inevitable o custo da vida, como vamos a ver a continuación. As transferencias correntes crecen, pero, como vamos a ver, tamén inferior ao crecemento dos custes de persoal, como vamos a ver, crecen moitísimo este ano. O ingreso patrimonial é unha cuantía que non é significativa, crece, pero non é significativo, é unha cuantía importante, pero en termos relativos, non, porque pesa moi pouquiño no orzamento total. E logo, o dato bon é as transferencias de capital. Este sí que é un dato bon, porque revela dous cousas. O primeiro é, se está generando máis proxecto, isto é importante, estes investigadores, como decimos, están captando máis, e adicionalmente, aí están metidos a parte do financiamento por resultados, unha parte moi importante do financiamento dos resultados, que se vai a transferencias de capital. Isto ratifica o que vos decía ao principio, é dicir, o financiamento de resultados non son na máis grande parte transferencias correntes, son transferencias de capital, non está pensando nos custes de persoal, efectivamente, é aprobado o algodón. Eso financia ou financiaría outras cousas, que son precisamente os investimentos en capital, incluído capital humano. Efectivamente. Se no ven por economista. Esos son os grandes investimentos que hai que facer tamén nunha institución, además do inmobilizado material, está o inmobilizado material, o apoio ao recurso humano. Estou convencido, eso explica moito o crecemento. Son as políticas de máis levadas ás persoas, para que nos entendamos nunha linguaxe máis simple, non?
E logo está o remanente, que temos que ser cautos, querría poñer máis porque quería incrementar a capacidade de gasto, pero non podemos forzar, é dicir, non temos un remanente de tesorería alegre para facer iso, entón non podemos ir máis aló. Quería, estuve a punto, tiña 100.000 euros máis, e dixen, non, temos que baixar. Querría poñer máis, pero non quixen arriscar, isto non podemos comprometer tampouco. Bueno, foto dos alumnos, lóxicamente as 3 universidades estamos a perder alumnos. Aquí está a falta por introducir os alumnos de Erasmus da segundo cuatrimestre, que tamén hai bastantes. Internacional está a captar, a Inspectoría Internacional está a captar máis alumnos, e estamos preto, podemos chegar casi entre os 18.600 e 19.000 euros. 19.000 alumnos, perdón. Quiero decir que estamos sostendo, estamos resistindo, ¿no? Por decir así, estamos resistindo. En feito, en primeira matrícula este ano medramos. Por unha gráfica comparativa, capítulo 4 medramos, pero é insuficiente, hai un 71% en capítulo 3, e si o aspecto positivo, perdón, do capítulo 6, que medra bastante por esa aportación da transferencia de capital procedente do Fondo de Resultados ou de maior xeración de proxectos de investigación. 129,97 millóns de euros. Efectivamente, as transferencias de capital medran un 22,10%. Ese é un dato moi positivo. Aquí querría que medrara máis, porque iso quere dicir que aquí habería máis financiamento estrutural, que é o que estamos a reclamar de 2016. Estamos con esa batalla. Gañouse o recurso e agora tenemos que gañar, espero, ou polo menos, ainda que sea gradualmente, a seguinte batalla, que é máis financiamento estrutural para o sistema universitario galego. Porque ten que ser crédito suficiente para atender a esa platilla máxima, cando esa é eficiente. Creo que non estamos a pedir nada máis algo do xusto. E logo, esta é as transferencias corrientes, o desglose por capítulos, para o menos, lógicamente máis importante da comunidade autónoma, e está metido o incremento retributivo tamén, que debería ser máis, en calquera caso, como estamos a dicir, e a aportación das transferencias de capital, simplemente que serían máis isto. E nos gastos, pois, aquí o está o dato negativo deste orzamento, en termos de gastos, bueno, é inevitable, o que medra o gasto corrente, un 6,22%. Pero isto é, claro, vas a mirar as licitacións, licitación de seguridade, tiñamos expectativa de que fora baixa, se licitou 1.600.000 euros, hubo 7.000 euros a baixa. Quero dicir, non pode aí, xa non... Che medra a seguridade, que estaba 1.300.000 seguridade. Claro, que tens que tomar a decisión? Ou reduces os servizos públicos, ou reduces o nivel de seguridade, pero eso non queremos facelo porque temos cada vez máis equipamento científico-tecnolóxico no CITI, no CITEN, no CICA, no CIP. Eso hai que conservalo ben, e ten que estar as 24 horas ben seguro, non? Entón, claro, a única forma de reducir gastos é a costa de reducir o nivel de servizos, e eu penso que, a lo menos, manter o que temos. A sardiñería crece custo, a enerxía crece, é dicir, os costes de enerxía, o suministro, non sei se non tachedes cando vades a meter gasolina no coche, o gasóleo, onde vai isto? Entón, os mantementos medran, os licencias software medran os contratos de mantemento, os custos de seguridade, os custos de limpeza, hai máis centros, temos unha nova residencia universitaria, hai que sustentar isto, hai que aportar gastos correntes. Tes necesidades nos centros cada vez maiores de reparacións, etc. Entón, iso é inevitable. E logo está o incremento enorme dos gastos de persoal. Básicamente, crecimiento vegetativo da plantilla e o incremento retributivo. Estamos máis ou menos no 74% de gasto de persoal en torno, aí estamos nos últimos anos, 74,1, 74,3, 74,6, aí estamos. E logo, os gastos financeiros medran, pero é insignificante a cuantía, que decides. E as transferencias corrientes mantense tamén en 4,7 millóns. Fixadevos que se sumades os gastos correntes e as transferencias correntes estamos preto dos 20 millóns, máis, mentras que o capítulo 3 de ingresos estaba en 16,9, claro, insuficiente. Aí está, ese é o problema, que tes máis gasto corrente que ingreso corrente. Tes máis gasto corrente que ingreso corrente. No noso orzamento, que salva ese déficit,
por conta corrente que se denomina forro bruto orzamentario negativo é a balanza de capital, é dicir, tes máis ingresos de capital que máis custos de capital. Entón, aí está o equilibrio, o desequilibrio de gastos correntes compensase por capital. Para un xestor de economía prefería ao revés, porque as transferencias correntes se están entrando mensualmente. Tens que xestionar moi ben a tesourería cando tes aforro bruto orzamentario negativo. Tens que xestionar moi ben a tesourería cando tes aforro bruto orzamentario. É dicir, cando partes con máis gastos que ingresos ao principio de exercicio. Se o fixemos nos 2 últimos anos e teremos que volver a facelo neste ano, e además tes que atender as obrigas con proveedores que a nova lei de estabilidade orzamentaria exixe que dende que exista obriga recoñecida tes 30 días para proceder ao pago, e iso tamén o estamos a cumprir, pero iso hai que facer moitas piruetas e salto mortal e cair de pé para cumplirlo, pero bueno, estamos a facer con moito apoio da xerencia tamén. Aí está o dato do gasto corrente, que iso é inevitable, o desglose, aí está o 6,22%, aquí está o desglose por capítulo, aí está, o capítulo 22. Ese é o maior volume de gasto corrente de calquera institución pública. Están todos os grandes contratos de limpeza, de seguridade, de sardinería, de mantementos, de enerxía, de estudos e traballos técnicos ou de mantementos. E iso medra 700.000 euros. Pois hai que atender a esas obrigas. Imos controlar moito o gasto do capítulo 2. É certo que cando estamos falando do orzamento, claro, teño que dar un mínimo de fordura, na pouco quise enforzar, porque hai partidas importantes que che quedan sin crédito, este é un problema, tens que detraer de outras, e empeza un problema importante tamén, pero imos ter que controlar o gasto en capítulo 2, tamén por exigencia da propia Consellería, claro. Eu lle digo, dame máis financiamento estrutural para financiar a estrutura, é o mesmo problema que anteriormente. É un problema de financiamento estrutural, de novo. É un problema de financiamento estrutural. Que para manter os edificios pasan anos. Este edificio ten moitos anos, fai moito frío, xa dicía antes. Non temos financiamento, non hai. Para atender o proxecto de climatización e refrigeración desta territorio. Con ese goberno sí que funciona, no Paraninfo funciona, e 70-80% do resto non funciona. Andamos con calefactores, saltan o limitador. Onde estaba mirando ese tema tamén, e bueno, pues, vamos que se me vai o tempo, se me vai a olla, como dimos ao menos. Bueno, clima orzamentario 129,967 millóns de euros, e os retos, vou rematando. Hai un incremento de gastos estruturais e corrientes, e temos 3 programas para reconducir esa situación de cara ao futuro. As políticas de eficiencia enerxética, dende aquí quero dar as grazas ao Centro de Politécnica Superior, que van a implantar un programa de monitorización enerxética para o campus industrial. Pode ser, creo que sí, parece ser que pode ser aprobado por Instituto Enerxético de Galicia, o INEGA, e estamos a facer compra de enerxía eléctrica e tomamos 3 decisións máis, que é dicir, adherirnos á rede Redesga de compra de enerxía, abaratamos custes en enerxía eléctrica, adherímonos á red ao centro o consorcio do sistema universitario catalán, traballan moi ben a compra de gas, e adherímonos tamén a Redesga para a compra de combustible. Aí pode haber un aforro de máis de 200.000 euros en compra centralizada de enerxía, gas e combustible. Mantemos a compra de enerxía para os 3 centros, antes me olvidou decir o dato con tanta información que tiña para o anteproxecto de orzamento, xa levamos acumulado en outubro, pensei que íbamos a manter, proxectei 105.000 euros, estamos en 111.000 euros de aforro de compra de enerxía. A verdade é que programas os temos, pero claro, desplegar isto hai moitas cousas que tens que priorizar e a veces non che dá o tempo para máis. Pero bueno, imos mantelo, e gustaríanos aos 3 vicerreitores facer a primeira licitación conxunta do sistema universitario galego. Estamos falando diso, xerencia, xerencias e vicerreitorías das 3 universidades. Creo que sería unha novidade, está liderado por esta universidade. Quereríamos facer a primeira licitación conxunta, tamén sería un motivo de aforro importante para o sistema universitario galego. Creo, para que vexan, creo que aí o de Facenda dixo, estos queren facer os deberes, por suposto que sí. E
E retos para o futuro, o máis interesante é impulsar a I+D+I, pero deixamos o financiamento de resultados por facer. Así tan fácil como iso. E mellorar a oferta académica, niso estamos a traballar, creo que aceitadamente, correctamente. Hai unha cosa que non está nas nosas mans. Mellorar o financiamento estrutural, esa é a clave. Para garantir o futuro do sistema universitario galego, que non pase algo realmente grave no medio barra longo prazo, que decir menos de 10 anos, necesitase máis financiamento estrutural. Baixo unha premisa que esas plantillas se sean eficientes. Por suposto que sí. Nos o estamos a ser. Baixo esa premisa. Acaba aquí as conclusións, seguimos luego desta restricción orzamentaria, crecemos levemente no financiamento estrutural, crecemos moito nos resultados, lanzamos os campos de especialización, non me paro porque creo que esta foi a coñeceros de todos, e temos programas de eficiencia enerxética, de políticas de aforro, para reducir o capítulo 2. As grandes liñas estratégicas están explicadas no POA, non me vou parar agora aquí moito máis, están sustentadas nos campos de especialización, principalmente esa docencia, a transferencia e internacionalización, e logo temos dúas accións importantes dando a responsabilidade social con uso eficiente de recursos en eficiencia enerxética. Non me paro agora porque nos miramos moitísimo no documento todas as diferitorías en elaborar o POA. Bueno, procedemos a... Ben, unha vez rematado, pois abrimos un turno de intervencións para... ¿Alguien máis por aquí? ¿No? Eu teño a Pérez Valcárcel, Carlos Silvosa, Portela e Moisés Cano. ¿Sí? Ben, empezamos. Pérez Valcárcel. Sí, Juan Pérez Valcárcel, Arquitectura. Bien, esta es una de las ocasiones en las que la verdad que no me interesaba intervenir, pero bueno, no me queda otro remedio. En primer lugar, reconozco el trabajo que efectivamente ha hecho el rectorado y lógicamente me encuentro en la situación de que la falta de datos me impide ni siquiera criticar. Es decir, no puedo ni pronunciarme a favor, que sería un acto de fe, propia de mí, evidentemente, y ni puedo tampoco pronunciarme en contra, puesto que no tengo datos para ello. Es decir, me parece verdaderamente pintoresco que se nos proponga la aprobación de un presupuesto en el que se nos ha informado hace 4 días. Y además con datos claramente insuficientes. Por lo tanto, evidentemente, si no puedo votar a favor ni puedo votar en contra, pues no voy a votar. Por lo tanto, así quiero que conste. Muchas gracias. Profesor Anxo Calvo. Anxo Calvo, da Facultade de Economía e Empresa. Ben, eu quería tamén agradecer o esforzo do director e todo o seu equipo e a asistencia, por suposto, tamén. Bueno, no meu caso, coñezo o proxecto porque por o claustro, porque sou presentada nas liñas do claustro, coincide que tamén son membro da Comisión Económica, tamén se falou na Comisión Económica, e que foi feita a exposición en Comisión Económica, e hoxe de novo, pois, estou por terceira vez, pois, a líneas estratégicas e o regulamento, e, bueno, agradezo todo o esforzo por o director, por trasladarnos precisamente a idea do que se presentó aquí. Eu quería centrar a miña intervención, que non vai ser longa, basicamente en facer unha crítica dunha das transparencias coas que empezou a intervención tanto no claustro como na Comisión Económica como no Consello de Goberno, que son os principios do Plan de Financiamento do Sistema Universitario Galego, que, segundo se nos comentou, son a suficiencia, a eficiencia, o equilibrio orzamentario e a equidade institucional dos puntos transparencia. Eso foi un pouco o que se nos traslada. E entón eu vou intentar demostrar que ese plan de financiamento non acada o principio de suficiencia, nin de equilibrio orzamentario, nin de transparencia. Que o de eficiencia, como non teño datos para facerlo, pois prefiro non pronunciarme sobre este tema. E a verdade é que tampouco esperen gran relación por parte da miña intervención, porque son datos, números moi simples e tampouco requieren grande explicación.
Básicamente, para min, bueno, a clave para min é que está en que o corazón de todo isto que se nos expón é o famoso crédito estándar. Perdón, crédito estándar, custo estándar. Que para min nin é custo nin é estándar. É dicir, porque eso non é custo, non sabemos exactamente cales son os cálculos que hai debaixo do cálculo dese custo e, por tanto, aí vai xa a primeira cuestión. Non me parece un sistema que sexa debidamente calificable de transparente. É dicir, se iso é os fondos da Consellería dividido entre o número de créditos matriculados e auditados, pois é o que é, pero non é un custo estándar. Entón, a mí me parece que o primeiro que hai que criticar profundamente é iso. Fixen algúns números a partir do que se nos enviou, do proxecto e do que foi hoxe comentando o vicerreitor. Efectivamente, o fondo estrutural son eses 72 millóns entre o número de créditos matriculados e auditados e o módulo de 75,83 euros por crédito matriculado e auditado, correcto. Pero a eso habería que engadir tamén o que transfiren do INEF, o que transfiren do Sergas, os complementos retributivos, que liña co que dixo o vicerreitor, e as compensacións de matrícula. Eu estou intentando xa renuncia a cubrir todo o gasto corrente, senón que me centro só no capítulo 1, que é o que vostede nos trasladou hoxe. Bueno, de acordo con todo iso, o financiamento serían de 72 millóns a 82 millóns, co cal ese módulo euros por crédito matriculado, que de nego chamar de custo estándar, serían 109,90. O sea, pasaríamos de 95 a 109,91, que sería, grosso modo, discúlpeme porque son números así moi rapidamente feitos, o que recibiríamos para cubrir ese capítulo 1. Cales son os gastos de capítulo 1? Somos 96,4 millóns de euros, o cal significa que dividido entre o número de créditos matriculados nos dá 128,12. Vale, aparece aí un gap, un oco de 18 euros por crédito. 18 euros por crédito. Que eso é realmente o problema. Ese é o problema. Se nos queremos meter, vamos a intentar, sí, con vos o dicir, xa renunciamos a cubrir os gastos correntes en ese servicio, renunciamos a todo. O objetivo cubrir os gastos personal. Supoñamos que parte deses 18,1 euros por crédito de OCO, de AGA, son cobertos cos dereitos de matrícula a prestes públicos, o concepto 310 do orzamento, que é o que pagan os nosos alumnos. Os nosos alumnos, de acordo con isto, pagan 12,2 millóns de euros. O cal, o que pagan por crédito, en promedio, serían 16,20 euros. Nin hai así cubrimos, porque sigue existindo un déficit. Claro, deses de 18,21 só se cubren 16,28. Entón, este é un problema serio que tenemos. Entón, xa non canso máis o Consello de Goberno, é dicir, a mí me parece que non se garanta suficiente, porque só estou falando estritamente do capítulo 1, só do capítulo 1. Eu non calificaría isto desde o punto de vista técnico de suficiente, non garante o equilibrio orzamentario. Por qué? Porque basicamente seguimos tendo un desaforo grande e xa sei que hai partidas que se contabilizan como gastos de capital, como ingresos de capital e son ingresos correntes, pero eu creo que así ainda dificilmente se cubrirían. Non hai equilibrio orzamentario e logo a transparencia, bueno, pois eu creo que é manifestamente mellorable por deixalo neste estado, manifestamente mellorable. Conclusión, que é o que me parece máis preocupante. O vicerreitor, eu creo que nos traslada ilusión, nos traslada buen rollo, nos traslada ánimo, pero cada vez eu teño que claro que a capacidade que ten a universidade para decidir as súas contas é cada vez menor. O vicerreitor o que fai é encaixar o que lle ven nos ojos do Excel a ver onde entran e a mí me parece que a capacidade de manobra da universidade neste momento con este acordo de financiamento é cada vez menor. Aí hai algún signo preocupante, é dicir, hai ingresos que están chegando, pero van deixar de chegar en un par de anos. Por exemplo, o tema da sentenza, que aparece aí, pero eu creo que en un par de anos eso se acaba, ou no ano que ve, xa non lembro exactamente. Eso vai ser un problema. Hai un ingreso aí que é o tema das actualizacións, das retributivas, etc., que tamén vai servir, pero eso vai quedar aí arriba.
Entón, eu creo que temos un serísimo problema coa evolución do capítulo 1, pero moi grave problema. E remato, a autonomía financeira que teóricamente necesitamos para garantir a autonomía universitaria, creo que está en risco absoluto. A mí me parece que un ano máis vamos saindo do tema, pero cada ano vamos dando pasos para ir erosionando precisamente esa autonomía financiera. Entón, eu creo que hai que pensarse ben ese gap de 18 euros, 18,21 euros, porque quen o cubre? Porque alguén o ten que cubrir. O se cubre con transferencias, ou se cubre con delitos de matrícula e prezos públicos por as ensinanzas que prestamos. Entón, bueno, eu simplemente poño o problema arriba da mesa para simplemente formular o problema. Como se soluciona? Eu digo, agora corresponde a quen corresponde decir, bueno, eso é como se Gracias. Xes Portela. Bueno, primeiro, unome a todas as voces, incluso a institucional, que reclaman un financiamento estrutural suficiente. Eso primeiro. Este plan de financiamento está a piques de rematar e eu creo que tamén, como se dixo, hai que ir sentando bases para a hora de plantearse a negociación do seguinte. Este xa vai, quero dicir que polo que me parece a min é imposible de modificar todas as porcentaxes que están establecidas e os números que nelas se conten. Pero sí, para o próximo, eu creo que as universidades deben ir cunha posición o máis unánime posible e con posicións belixerantes con respecto a unha administración que se mostrou sempre contraria precisamente a darlle á universidade polo menos o que lle corresponde dentro dos márgenes de colaboración que fai esta ca sociedade na que estamos inmersos. Entón, eu creo que nese sentido a universidade ten moito que preparar, para o que prepararse e actuar en consecuencia coa administración. Despois, a naide lle vai a sorprender dos que estamos aquí que eu vote en contra dos orzamentos. Veño facendo desde os orzamentos de 2014 precisamente polos recortes que se contemplaron por primeira vez naquel orzamento a nivel das partidas de acción social que naquel momento a mesa sindical composta por todas as organizacións sindicais que representaban tanto o PDI como o PAS, funcionario laboral correspondentes, e decidimos naquel momento plantearnos contra aquel recorte, reclamando ademais que esta partida de acción social teria que corresponderse no futuro co 1,5% da masa salarial. En correspondencia con aquel acordo da mesa sindical, xa digo que eu veño votando os orzamentos en contra desde o ano 2014. A parte desta circunstancia, sí, me parece que, eu sí estudiei un pouco os orzamentos e vexo que hai unha serie de circunstancias que eu creo que deberíamos, cando menos, analizar, e que me resultan chocantes. Por un lado, no que se refire a partida destinada a extras do PAS, pasa de 2.596.715,28 euros no ano 2018 a 1.644.906,04 nestes orzamentos do ano 2019, cunha reducción enorme, casi o 50%. Entón, pareceme que é unha reducción que non se vai a contemplar nos orzamentos da comunidade autónoma, porque ademais está xa onte se discutiron, hoxe aprobaránse definitivamente, pasarán todos os trámites,
e non hai esta reducción por ningún lado, non se contempla esta reducción por ningún lado. Despois, por outro lado, referíndome ao persoal laboral, si se contempla unha reducción importante en conceptos como soldo, trienios, pero esta mesma reducción non se contempla no capítulo de extras, cando é unha circunstancia que eu entendo que vai vencellada, é dicir, o soldo e as extras no persoal ten moita relación. E despois, por outro lado, tamén eu veño facendo unha intervención que se repite durante todos os orzamentos, e é que na partida de gratificacións hasta este momento non se contemplaba ningún euro na partida de gratificacións para o persoal funcionario. Si se contemplaba para o PDI, pero non para o persoal. Nestes orzamentos aparece esta partida dotada con 2.000 euros. É a primeira vez desde hai anos que esta partida ten orzamento asignado. Esta circunstancia que hasta ahora se manifestaba nos orzamentos anteriores derivaba de que no seu momento o xerente, que era Juan Manuel Díaz de Illoslada, fixera unha comunicación a todo o colectivo de persoal dicindo que a partir da data naquel momento sacara esa resolución, pois os traballos extraordinarios pois se compensarían en horas, en tempo de lecer e non en diñeiro. Esa era a xustificación que se daba, pero ahora esta partida parece dotada. Entón, a miña pregunta é, neste caso, si eso varía ao concepto que hasta ahora, ou a actuación da xerencia neste concepto, ou simplemente unha asignación que se tería que explicar. Nada máis. Moitas gracias, profesor Canle. Sí, gracias. Bueno, eu xa fixe unha intervención respecto aos presupostos no claustro e non quería repetir toda a mesma intervención, ainda que o colectivo xa diferente acta tamén. Así que, abondando un pouco no que xa dixo o profesor Anxo Calvo, eu estou totalmente de acordo en que non se está cumplindo o principio básico de financiamento do plano actual. E por dar así unhas cifras, no documento da Universidade Española en cifras se pode atopar un precio medio do crédito en Galicia de 11,89 euros fronte a un precio medio en todas as universidades públicas de España de 18,24. Eso fai unha diferencia de 6,35 que permitiría a Xunta, non estou falando de incrementar o precio que pagan os estudantes, sino o precio que paga a Xunta, que creo que alguén malinterpretou o que dixen outro día no claustro e fixe un mal uso dese dato. Do que estou falando é de que se a Xunta incrementa ese módulo de 95,83 para chegar á media das universidades públicas españolas, nos iríamos a 102,18. Se multiplicamos polo número de créditos matriculados, pois estaríamos en 76,9 millóns de euros. Un pouco por riba dos 72,1 actuais, pero claramente insuficientes. Se a eso lle añadimos os precios de matrícula, que figuran no documento de presupostos, pois nos vamos a 93,8 millóns de euros, que nin aínda así chega aos 96 millóns con 4 de capítulo 1. Así que parece máis que evidente que este plan de financiamento actualmente non é que sea insuficiente, sino que é ruinoso e é inadmisible, porque non, incluso con todos estes datos e indo a un financiamento igual á media das universidades públicas españolas, quedaríamos aínda así 3 millóns de euros prácticamente por debaixo dos costes de capítulo 1. Eso sin contar con abrir as portas, encender as luces e calentar os edificios. A mí me resulta dificilmente comprensible, sei que o vicerreitor e o equipo fan todos os esforzos posibles, pero claramente isto é unha ruína. Non pretendo ser negativo, o reitor é moi positivo desde este punto de vista, como se dixo o profesor Anxo Calvo, pero me parece que
que é difícil serlo. Ainda así, sí que hai algo que me chama poderosamente a atención, e é que cada ano que pasa a Consellería distribúe máis fondos discrecionais que veñen por moitísimos convenios, que veñen por fondos discrecionais aos campos de especialización, que non se entende porque non están no financiamento estructural e que son unhas cantidades moi importantes. Se todo eso se pasase ao financiamento estructural, a situación cambiaría notablemente. E por último, e xa por non estenderme moito máis, me parece super positivo que o financiamento por resultados chegue a 16,42 millóns de euros, pero, e aquí ven a adversativa, o tema é que isto é un pouco como pasa coa variación continua cos alumnos. Cando chega o momento en que pos tantos subítems a variar, que valen un 1%, 2%, 3%, a xente dice, bueno, pois isto non o fago, e isto non o fago, e isto non o fago. Xa sei que nunca vou a ter un 10, pero me dá igual. E se seguimos así, isto é o que vai a pasar con isto tamén, porque os docentes estamos ao límite de non poder facer moito máis. Isto foi unha cousa que xa o vicerrector dixo antes, se advertiu con respecto á situación do crecemento e envellecemento do profesorado e non reposición xeneracional entre o profesorado. E se isto sigue así, pois o que vai ocurrir é que estamos a punto de chegar á meseta onde non creceremos máis en resultados e comenzaremos a decrecer. E entonces a situación ainda vai empeorar máis. Así que a minha conclusión é que afortunadamente este plan remata. Non é evidente que foi moi malo como plan de financiamento e que non podemos seguir tendo un plan de financiamento como este. A mí me parece inadmisible. Votarei a favor dos presupostos porque creo que o esforzo que se fai é notable e que o único que se pode facer é administrar o que temos. Pero sí que creo que quede constancia que me parece inadmisible esta situación. Vicerrector, ¿quieres comentar algo? Sí, brevemente. Respecto a Anxo e Moisés, porque tiñan prácticamente, en el caso de se poder moi ben, cuantitativamente crece moito Anxo a tua intervención, porque xa puxeches números precisos, e esa diferencia de 18,21 euros, que é moi importante por crédito, está revelando o infrafinanciamento estructural, efectivamente. Bueno, ten esa capacidade analítica de poñer números e isto que vamos a insistir del 2 de xaneiro do 19. Vamos a lutar, polo menos que no 20, porque senón é moi problemático o orzamento 20, tendo en conta esta evolución. Pola pérdida de créditos matriculados é porque o incremento retributivo é inferior ao, o sea, o que medra o incremento retributivo, que o prezo que nos pagan por crédito é inferior ao que baixa os créditos matriculados. Esta é unha ecuación onde tes P por Q, onde P medra un 2,375, pero Q baixa máis, tes menos no cómodo. E iso previsiblemente pode ocurrir con 20. Entón, efectivamente que temos un problema moi serio, efectivamente, simplemente que eu vexo a solución. Nos vemos a solución é de traer o financiamento de resultados que vai, o que sobra que vai a resultados, que se quede en financiamento estructural e pagar máis por crédito. Por qué? Porque ademais existe unha partida que se denomina Fondo de I+D+I que no conxunto do ano para as tres universidades non se executa ao 100%, simplemente coller ese que non se executa e levar a transferencias corrientes. Non estamos alterando para nada o orzamento da Xunta para as tres universidades. Isto é tan sincero como iso. Iso creemos que é unha decisión política. Logo, o que me deu moito coraxe, vamos a ver, a información do orzamento do POA, a resposta a Pedro Barcácer, foi colgada, lembro que me dixo o secretario da Secretaría Xeral, e o pasou a miña secretaria en 9 días. Orzamento e o POA, a Consello de Goberno, e colgouse esa información. É a información que subista, que fixemos igual no claustro. O claustro hai 7 días, era o día 7, a fecha tope. Como había ponte por medio, fixemos un esforzo extraordinario, pero fixemos, e o día 5 estaba a información das liñas xerais no repositorio do Alfresco, para as liñas xerais.
E o mesmo para Consello de Goberno, salvo que, pero non que o fixen totalmente, vamos, unha práctica habitual, que eu poño as transparencias. Transparencias sempre as edito ao mellor o último día, porque temos as xornadas de aprobación de orzamentos, chego a casa de da noite e me poño a rectificar cousas, e onte tamén o fixen, además que unha problemática engadida por un tema familiar de saúde desgraciadamente moi mal, e bueno, tabacacismo engadían as transparencias, pero todo que expliquei aquí está no POE e no orzamento. Non hai nada que... e con tempo suficiente, porque non respetamos o prazo tanto para o claustro como para o panel. Simplemente, se é necesario tamén engadir as transparencias, vou facer. Non teño problema ningún en facelo, que me dá moitísima rabia, de verdade, moito coraxe. Bueno, pois que por un problema de información non se vote un xeito ou outro, pero de verdade, a nosa mesa editorial, ya me dixome o secretario Rodeiro, dixo, mandáchedes os primeiros a enviar información. Quero dicir, nos enviamos a información a todos os membros, orzamento e COA, que é o que se anteproxecto, orzamento e COA, que é o que se somete a aprobación aquí, verdade? Que se é necesario das transparencias, farino tamén, con todo o meu... Pois máis as transparencias o que intentan é clarexar moito máis, anda que creo que o mellor é a explicación, independentemente do non, cando un chega, creo que hasta ningún PDI creo que teña tempo a diserir toda a información que está aí, por iso é necesario vir aquí, escoitar, ver, e así o facemos, explicar o máximo detalle, tomo máis tempo do que debería incluso, pero creo que é necesario, porque me está entendo, non? Entón, bueno, pido disculpas nese sentido, sí, por o tema das transparencias, pero de verdade que enviamos en tempo e forma tanto os dous documentos, o orzamento e o COA. Todo o que está aquí, simplemente que aquí está en cuadros ou tabas, está metido no orzamento. E na última cuestión de Portela, efectivamente, eu entendo a postura perfectamente. Grazas por comprender que nos queremos defender o financiamento estructural, e máis creo que sempre nas súas intervencións puxo de manifesto isto, por calidad de agradecer que compartimos ese mismo sentir. E o problema que temos son dos: un, que non hai máis financiamento estructural para coste de persoal, como vemos limitado, e outro, que temos un límite de masa salarial. Entón, hai moitos proxectos de responsabilidade social que temos que atender. É imposible materialmente atender a ese incremento de 1,5% de gasto social. Se houbera ese incremento de capítulo 1, se houbera ese incremento de financiamento estructural, a bon seguro que sí. E tamén teria que ter outra decisión asociada, que levantaran o límite da masa salarial. Claro, porque que máis me dá que me deixan créditos e tamén me dicen, non, a masa salarial me pode crecer máis disto. E logo, respecto ao dato da paga extra, imos ver, nos recollemos directamente a información que nos trasladan dende unidades de PDI e de PAS en canto a costos de persoal. O que pudera ocurrir, e sabemos o que vamos, é que nunha partida este, é dicir, que esa diferenza este, a veces o fan, cando orzamentan, hai unha, dúas, tres ou catro partidas nas que está incrementado o crédito e logo redistribúen para esa partida. É unha práctica habitual e entendo que pode ser así. Teña seguridade que os PAS e os PDIs van a cobrar a extra, vamos, nos examen do director de Economía, eso vamos. É máis, vamos pagar a extra o 20 ou 21 de decembro, quero dicir. Estamos aí mirando, non? Quero dicir, non é outra cousa. E por gratificacións de persoal funcionario, tiña o pendente de preguntar a PDI que pasou, porque solicitaron apertura da partida e pusemos un crédito máis reducido, porque creo que houbera un caso extraordinario este ano e ocasionaba un problema moi laborioso e nos ocasionou crear a partida, dotala de crédito. Bueno, foi o que pasou, pero non hai outras. Vou enterarme en detalle, efectivamente, non teño toda a información agora a dispor, pero na próxima comisión aseguraré que vos. E, grazas por... Sinto extenderme, non o podo evitar. O xerente quere contestar algunha cuestión? Sí, por la referencia expresa que fixo o señor Portela,
ao xerente anterior e a xerencia actual si no PAS pois habería ou se daría a circunstancia de gratificacións extraordinarias por traballos prestados fora da xornada habitual e a resposta é que non está previsto que se dé a esa circunstancia. Non, postendo. Eu remito o que pon aquí os orzamentos. Sí, pero se pode supoñer que... Perdón. Sí. Non, nada, é simplemente que, bueno, a veces hai partidas orzamentarias no capítulo 1 imposible facer redistribucións entre as distintas partidas do capítulo 1, como dixo o vicerreitor, a veces, bueno, pues fanse esas modificacións nas partidas, bueno, polas proxeccións e nos anteriores en concreto nesa, bueno, pues é unha dotación porque antes tiña 0 e non, pero con 2.000 euros non creo eu que sea por unha cuestión de cambio de rumbo na política referida ás gratificacións extraordinarias, é simplemente, bueno, por ter aí unha dotación mínima, é unha cuestión inocua. Pero, perdón, é que eso evidencia unha discriminación, unha posible discriminación, porque eso vai a querer decir que alguén se lle vai a poder retribuir. Se está dicindo... Dicen que non, que a resposta é non. O sea, o único que dice es que se pone un pouco porque en anos anteriores hubo que facer unha cuestión extraordinaria, hubo que... Por lo tanto, é unha previsión, e con 2.000 euros pouca política se pode facer. Eu quería facer unha intervención un pouco xeral, en principio, sobre o tema dos orzamentos. Claro que nos compartimos perfectamente toda a situación que se comenta sobre a sostenibilidade dos orzamentos. Precisamente, nos creemos que se está dando, a mellor se está dando unha imaxe por o crecemento do presupuesto global de que estamos en unha situación presupuestaria boa, e non é certo. Pero non é certo para a Universidade da Coruña solo, sino para todas as universidades, porque, por poñer un exemplo, a Universidade de Vigo, que sacou uns presupostos con un 5 e pico % de incremento parecido aos nosos, é porque, entre outras cousas, meteu 7 millóns de euros que conseguiu de infraestructuras o ano 2018 o meteu no ano 2019. Son 7 millóns de euros que son de infraestructuras, e iso xenera o incremento do presuposto. Por lo tanto, as tres universidades estamos en unha situación, o que pasa que a situación previa é distinta. A Universidade de Vigo ten unha situación económica máis desafogada, a Universidade da Coruña de Santiago ten basicamente un problema de sostenimento igual que nós, porque lle afecta muitísimo a baixada de créditos matriculados. Nos baixamos en 2 anos un 9%, pero a Universidade de Santiago baixou un 11% en créditos matriculados. E, sobre todo, ten unha plantilla muitísimo maior, muitísimo máis envexecida. Pero está favorecida por ese feito, porque está perdendo plantilla por temas de xubilación e non se está incorporando por abaixo. Non somos a única universidade que estamos mantendo o tamaño de plantilla, tanto en PAS como en PDI. E, por lo tanto, eso nos supón un problema desde o punto de vista de crecemento do capítulo 1. E temos que ser moi sensatos na hora de crecemento dese capítulo 1, porque queremos seguir tendo a mesma plantilla, queremos seguir tendo as posibilidades de rejuvenecimento desa plantilla e de incorporación de capital humano pola base da pirámide de idade. E, por lo tanto, por eso somos a universidade que temos máis número importante de profesorado menor de 45 anos, que é moi pouco, pero somos a universidade que o temos de un porcentaxe máis alto. Por lo tanto, temos que, para poder manter ese sistema, temos que ser moi rigurosos na xestión deso. Pero, indudablemente, se está producindo un problema importante, que se está producindo un incremento vegetativo da plantilla, se está producindo uns incrementos salariales que, por suposto, son benvidos sempre, pero eso non se está repercutindo en un incremento de financiamento. Por qué? Porque, tal como funciona o plan, significa que a subida salarial, o porcentaxe de subida salarial, non lo aplican sobre o fondo estructural, que, como podedes ver, son 72 millóns de euros. Non o aplican sobre os 92 millóns de euros, os 94 millóns de euros a hora de plantilla. Por lo tanto, o que significa é que ano tras ano a Universidade da Coruña ten que sacar dos seus fondos propios financiamento para a suba salarial. E iso é porque está mal diseñado o plan. O plan está mal diseñado. Porque o plan está diseñado o funcionamento do plan actual cambiou respecto ao primeiro ano, que
que precisamente por acción da Universidade da Coruña se cambiou o sistema, que no primeiro ano era todavía máis gravoso para a Universidade da Coruña, porque se utilizaba un plantexamento de grupos de non sei que, de non sei canto, e aparecían uns datos absolutamente terribles, que se facía un cálculo de plantilla teórica donde, por exemplo, para a Universidade da Coruña significaba que en caso de PDI había unha excedente de 150 profesores. Era o 10% da plantilla. Eso lo financiaban o que se calculaba por aí. Por lo tanto, a Universidade da Coruña traballou dentro do plan para modificar esa forma. E como dice o vicerrector, desde o ano pasado se utiliza unha forma diferente de calcular o fondo estrutural, que é decir un número que é absolutamente arbitrario por parte da Consellería de créditos, de euros por crédito, e ese se aplica ao número de créditos matriculados de cada unha das universidades. Non hai que mezclar coas tasas, porque este debate xa o dixe no claustro. Este é un debate erróneo por parte das universidades, cando plantexamos o problema de que a solución das universidades pasa pola suba das tasas. Si se suben as tasas, significa que a comunidade autónoma mete menos diñeiro no plan de financiamento, porque o decreto de tasas está... Claro, pero o decreto de tasas é estatal, Bueno, por eso, pero é que, por eso, hasta que non cambiemos o decreto, procuremos non entrar en ese debate, eu creo, como institución. Por qué? Porque cando se puso en marcha ese decreto, como consecuencia da subida das segundas e terceiras matrículas na Comunidade Autónoma Galega, que se mantuveron as primeiras matrículas, se reduciron 6 millóns de euros no financiamento das universidades, porque había un incremento de 6 millóns de euros na recaudación. Por lo tanto, si en este momento se produce unha subida de tasas, se produciría unha reducción, e por certo, dito xa por o director xeral de presupostos, que claro, tiña que cumplir a norma. Por lo tanto, se suben as tasas, van a... Porque o decreto único que fai é canto pagan as familias, canto paga a comunidade autónoma, pero ao final, para as universidades, é neutro. Por lo tanto, non entremos en ese debate. Entremos no debate de como funciona o plan. E o plan, o que funciona, o problema que ten, como decía moi ben o profesor Moisés Canle, é que hai unha parte do plan, que é o fondo de I+D+I, que é discrecional, que son 70 e tantos millóns de euros. E ese diñeiro, porque moitas veces dice que as universidades pedimos máis diñeiro, non, que tamén, pero dentro do plan, sin incrementar, simplemente se trata de que 10 millóns de euros ou 15 millóns de euros pasen ao fondo estrutural. Pero pasen de onde? De onde o teñen de discrecionalidade, que son estos 80 e tantos millóns de euros. Si eso pasa ao fondo estrutural e lo repartimos como serán, pois ao final, e por suposto, a baixada demográfica que está sufrindo a Comunidade Autónoma Galega, de que cada vez temos menos alumnos, non o pode pagar a estrutura das universidades, porque a estrutura da universidade é rígida, e, por lo tanto, hai que poñer un chan no fondo estrutural, un chan absoluto, que de aí non baixe. E se cada ano se reparten 150 millóns de euros, non é lóxico que facendo os cálculos en función de créditos matriculados, en vez de 150, lle sale 148 e 8 millóns desaparecen do fondo estrutural. Si realmente queren, porque políticamente para eles é importante decir que a financiación das universidades pasa por incrementar os fondos en resultados, que efectivamente incrementen os fondos en resultados por incorporación de novos fondos, e non por retirar do fondo estrutural, pasar por resultados e decir que ahora, en vez de un 30% por resultados, reparto un 40%. Non, porque ese 10% o sacaches do outro lado. Por lo tanto, estamos nos financiando esa política que é unha política de comunidade autónoma. Si queren facer política, que apaguen e que aporten diñeiro. E, por lo tanto, temos que ser capaces de explicarlle á comunidade autónoma que isto non pode seguir así. Como mínimo, si se produce un incremento salarial debido a normas autonómicas ou normas estatales, ese incremento ten que ser aportado en modo absoluto a financiamento estrutural, non como porcentaxe. Si eso supón sobre plantilla
pois 3 millóns de euros teñen que entrar a fondo estrutural. E iso, como mínimo, é o que temos que conseguir. Por lo tanto, son uns presupostos os que se puderon facer, son uns presupostos equilibrados, son uns presupostos que creo que permiten manter as actividades e os proxectos da Universidade da Coruña, dificultan outros, como decía o vicerrector, o necesario renovación de infraestructuras desde o punto de vista de equipos, tanto edificios como tamén de equipamento dos centros, vai a sufrir, porque está sufrindo, porque non temos folgura. Con 1 millón de euros dificilmente se pode facer nada, porque unha mínima reforma que se faga nun centro son 300.000 euros. Por lo tanto, non vamos a poder facer eso, vamos a poder atender, por un lado, a plantilla, vamos a poder atender as necesidades dos estudantes e vamos a atender fundamentalmente todo aquel que ven que ten que ver con incentivo de I+D e internacionalización, que son os criterios básicos, pero outras cousas vamos a ter problemas. E, por lo tanto, tamén quería que se trasladara, que non se crea xente que estamos en unha situación xa, porque hai alguna de alegría presupuestaria. Non, seguimos, como decía, non sei quen dixo, no claustro estamos con uns presupostos de guerra. Todavía seguimos con os presupostos de guerra. Isto de que a mellora económica se está notando, non se está notando. E se estamos facendo programas, como pode ser programas de promoción do profesorado, programas de promoción do PAS, é porque o estamos facendo con esforzo dentro da universidade, porque estamos facendo unha xestión moi responsable da nosa plantilla. E todos temos que ser responsables, porque aí, cando se fala de gasto en capítulo 1, todos somos responsables de gasto, perdón, capítulo 1 non, capítulo 2, gastos correntes. Todos somos responsables de gastos en capítulo, porque ese é un gasto que está absolutamente descentralizado. Por tanto, todos participamos en ese gasto. E a vida sigue subindo. E ademais, hai que ter claro, mira, si no ano 2008 tiñamos 130 millóns de presuposto, o coste da plantilla non chegaba a 70 millóns de euros. Agora temos 129 millóns de euros de presuposto e o coste da plantilla son 96 millóns de euros. É fácil, facer unha resta e ver onde se produce a contracción do gasto dentro da Universidade da Coruña. É así de sincero. Por lo tanto, eu pediría que son os mellores presupostos que podemos facer, son os presupostos complicados, fundamentalmente porque hai unha escasez de financiamento estrutural para a universidade e que ese financiamento estrutural ten que ser compensado con retraer de outros fondos, pero a pasar de todo vamos a poder manter as liñas estratégicas que consideramos na noso programa e nosa política como equipo de goberno, e simplemente hai que pedir un pouco entre todos de responsabilizarnos de ser, moderados no gasto, fundamentalmente no gasto corrente, que é o que está máis afectado, que como se ve aquí, sendo moi rigurosos, pois está incrementando en unhas cuantías importantes, porque senón poríamos en perigo outras cuestións que sí que queremos seguir mantendo e que creo que todos estamos de acordo con manterlas. Non sei se hai algunha intervención ou se pasamos directamente á votación. Bueno, pasamos entón á votación. Votos a favor dos presupostos. Votos en abstencións? Abstencións? En votos en contra? Xosé Portela. Non sei se quere facer constar que... Vale. Porque como era este o acto formal da votación, pois si quería facelo constar. Bueno, pois entón apróbase o anteproxecto de presupostos, que agora ten que pasar ao Consello Social, que é o que realmente aproba. 31 votos a favor, unha abstención e un voto en contra. Moitas gracias a todos e pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é proposta de convocatoria de plazas de corpos docentes universitarios. Rector? Sí.
Bien, comentar previamente que toda la documentación que tienen para este Consejo de Gobierno ha sido revisada como siempre en la mesa y por parte de los miembros de la COAP, aunque con un matiz, es que formalmente no es una propuesta que hace la COAP por falta de quórum. Sin embargo, pues aquí es cuando tomaremos las decisiones en cada uno de los temas que se tienen que decidir. En este punto del orden del día tenemos una plaza de una cátedra del Departamento de Biología en el área de zoología que corresponde a la oferta de empleo público del año actual, del año 2018. Además de corregir una errata de nombre de la asignatura que está en el perfil de la plaza, indicar que la propuesta del Consejo del Departamento es del 11 de diciembre, es un campo que faltaba por cubrir en la documentación, y con respecto a la composición del tribunal, la propuesta de descarte sería descartar los dos últimos nombres propuestos en el tribunal titular, que además son presidente y secretario del tribunal suplente, y descartar los dos últimos del tribunal suplente, y en particular uno de ellos es investigador del CSIC porque no corresponde al área de conocimiento. Entonces sería esta la propuesta del tribunal con los descartes de los dos últimos miembros propuestos en cada una de los tribunales. ¿Se aprueba? ¿Alguna cuestión? Entendo que se aproba. Seguimos ao seguinte punto do orden do día, que é convocatoria de praza de pedido y contratado. Bien, aquí se traen también dos plazas que corresponden a ofertas de empleo públicos, pero de años anteriores, una del año 2016 y otra del año 2017, en las áreas de comunicación audiovisual y publicidad y proyectos arquitectónicos respectivamente. Con respecto a la siguiente tabla, la tabla siguiente, se plantea el concurso de 4 plazas de contratado por distintas razones. La primera de ellas, en el área de derecho mercantil, se propone una interinidad con dedicación de P6 por la renuncia de una profesora interina de sustitución P4 que tenía pendientes 90 horas en el segundo cuatrimestre. En la segunda de las plazas, en el área de proyectos arquitectónicos, es una propuesta de una plaza de tiempo completo, contratado interino de sustitución a tiempo completo, para permitir la promoción de un interino de sustitución P5, que por tanto amortizaríamos la plaza de interino de sustitución P5. También la tercera plaza corresponde a la misma área, que es una plaza de interinidad con dedicación de P6 por la jubilación de un profesor colaborador a finales de noviembre. Y por último, en el área de urbanística y ordenación del territorio se plantea una plaza de asociado P6 para permitir la conversión de una figura y por tanto se amortizaría un interino de sustitución P6 que actualmente hay en el departamento, que pasaría, que se le daría la posibilidad con esta plaza de adecuar su contrato a su actividad profesional. Bien, esta es la propuesta que estaba en la documentación, por tanto se plantea su aprobación. Entendo que se aproba. Seguimos ao seguinte punto do orden do día, que é a autorización de licenzas. Este punto, que es de puro trámite, como a veces tenemos, ¿no? Una licencia, en este caso, del profesor que solicita el profesor Jesús Antón Nogueira Garea. Además son licencias de más de 3 meses, donde pues, se precisa también a partir de qué fecha, en este caso son 4 meses, a partir de qué fecha pues, se produce esa reducción en las retribuciones como corresponde a la normativa en vigor. En este caso es por es un profesor del departamento del área de matemática aplicada para permitir su estancia de investigación en un laboratorio de la École Nationale Supérieure d'Arts et Métiers de París. Entendo que se aproba tamén. Seguimos ao seguinte punto, que é propostas de cambio de dedicación. Se trae también una propuesta de cambio de dedicación de un profesor del área de Derecho Civil, cambio de dedicación que viene motivado
por la reducción, por el incremento de reducción de docentes por gestión debido a la reestructuración reciente que hubo en la Facultad de Derecho. Entonces esto requiere pues esta mejora de este contrato, pasando así de P3 a P6, que fue solicitado y aprobado por el departamento. Entendo que se aproba. Pasamos al siguiente punto, que é proposta de autorización de venias docentes. Este punto, que normalmente no se trae hasta aquí, simplemente se trae por la imposibilidad de aprobación formal en la COAP, como dije antes, pues simplemente es para tramitar también la aprobación de las venias docentes con informe favorable que plantean, en este caso, los departamentos de sociología, en el caso de la primera venia, y de empresa para la segunda y la tercera, sabiendo que también hay un informe desfavorable, por lo tanto se propone la no aprobación de la venia docente de la cuarta persona propuesta, ¿no? Como tienen en la documentación. Entendo que se aproban as propostas, veñen con os informes correspondentes. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é proposta de aprobación do regulamento universitario do Laboratorio de Participación da UDC. Sí, xa o dixen, porque falta a palabra laboratorio no texto do informe. Vicerrectora? O ano pasado se puso en marcha a plataforma UDC Decide, pero ahora era necesario un instrumento para gestionar más los proyectos participativos. Entonces se trae al Consejo de Gobierno este instrumento, que sería el Laboratorio Universitario de Participación de la Universidad de la Comunidad. ¿Hay alguna cuestión relacionada con él? Eu teño unha. Hai un artigo que estou buscando calera, non me lembro que número, que se refire, o 5D, que se refire á xestión do presuposto que se lle asigne. Non sei se isto é unha forma retórica de establecer que se gestionará. Quero decir, non sei se se reserva unha partida económica para este laboratorio nos presupostos ou non. Por agora non. Agora hai un proxecto piloto que son 25.000 euros de cultura participativa que gestionará tanto la Liga de Deporte y este laboratorio. E o adxunto de participación xa existe? Sí. Alguna cuestión? Non? Entendo que se aproba. Pasamos ao seguinte punto, que é proposta de aprobación de regulamento de régimen interno do Departamento de Educación Física e Deportiva e do Departamento de Proxectos Arquitectónicos, Urbanismo e Composición. Secretario Xeral? Sí, vamos ver. Aquí neste regulamento teñen no repositorio o texto tal e como foi aprobado polo Departamento. Sucede que no diálogo que sempre hai entre a Secretaría Xeral e os órganos que promoven regulamentos de réxime interno, se sean estes departamentos ou centros, se lles indica tamén no informe da asesora xurídica que elementos desde o noso punto de vista non deberían aparecer, non só, digamos, xa reservas de legalidade, senón cuestións que como esta, que agora me referirei no artigo 25, apartado 5, por non, digamos, caíren dentro do que é a competencia propia do departamento, pois son superfluas, non engaden nada, ou sería mellor eliminadas. E isto é o que se propón, precisamente despois de dialogar co director do departamento. O director do departamento recoñece que sí, que le entende que efectivamente poñer no regulamento dun departamento que o departamento establece como prioridade o recoñecemento como actividade investigadora da práctica profesional nos campos de arquitectura e urbanismo, pois é un brindis ao sol, non supón absolutamente nada, porque nin depende do departamento nin depende da universidade, quero decir, isto depende de outras instancias. Entón, o que si me dixo, pois se o elimina o Consello de Goberno, eu non direi nada, pero non vou desde logo modificar, vou convocar outro Consello para cambiar o texto tal e como este foi aprobado no Consello. Por tanto, xa digo, a proposta é que se aprobe o regulamento
tal e como está no repositorio, eliminando, suprimindo este apartado quinto do artigo 25. Xa digo, non é unha proposta que se faga que se me ocorra, senón que obedece as razóns xurídicas e de oportunidade evidentes, e que tamén se realiza despois de contrastar esta proposta coa dirección do departamento. Sí. Sí. Con respecto a este tema, independientemente de otras cuestiones de fondo que sí en su momento van a debatir, voy a leer, y me gustaría que constara en acta, lo que se me ha comunicado como representante de directores del departamento para que transmitiera a este consejo. Del propio director me dice: en su momento defendimos este punto muy debatido en el departamento en base a la misma resolución del 23 de noviembre que con carácter particular reconoce la práctica profesional como actividad investigadora en el campo específico de la arquitectura. Para nuestro departamento este punto, dice, que no tiene más trascendencia efectiva que la de una declaración de intenciones, eso lo reconoce, es importante mantenerlo y se sostiene jurídicamente ya que no hubo respuesta a nuestra argumentación posterior. Esto es lo que me gustaría que constara en actas. Independientemente de esta cuestión, evidentemente para la arquitectura en general y para la enseñanza de la arquitectura la actividad profesional es básica. Es decir, nosotros no fabricamos a partir de conceptos teóricos, nuestra profesión es absolutamente práctica. Por lo tanto, que haya una experiencia profesional es un valor añadido siempre. Eso no excluye otros tipos de cuestiones, pero que desde luego esta es una cuestión absolutamente fundamental, lo hemos defendido aquí y lo seguiremos defendiendo toda la vida. Por lo tanto, que simplemente como una cuestión de declaración de intenciones figure en el reglamento de proyectos arquitectónicos es evidentemente esencial. Que la universidad apueste por otro tipo de modelos, que la universidad quiera sembrar de clones de Sheldon Cooper la arquitectura, pues mire, lo siento, no es precisamente nuestra intención. Creo que esto no es el camino para la arquitectura del futuro. Pero bueno, si el Consejo de Gobierno lo impone, pues evidentemente se aceptarán. Pero quede claro que el malestar existe. Y no voy a ver la siguiente cuestión, porque esa es a nivel particular, pero indica una clara molestia por parte del departamento en que se intervenga este tipo de cuestiones que realmente ni supone ninguna merma de legalidad, ni tienen ninguna importancia, salvo una declaración puramente intencional. Nada más. Sí. Bueno, Fernando Agrasar, Arquitectura. Abundando en lo que dice el profesor Pérez Valcarte y asumiendo, ya se ha dicho aquí, y es evidente que este punto quinto del artículo 25 del presupuesto que se presenta, debatido y ampliamente apoyado por el Consejo de Departamento, es una declaración de intenciones, pero también es verdad que desde mi punto de vista forma parte de una determinada orientación del departamento, o intenciones del departamento, y en modo alguno entra en conflicto, entiendo yo, con la legalidad. Y yo quisiera simplemente recordar que del párrafo que ha leído el señor secretario Xeral falta un complemento que dice baixo parámetros contrastables de calidade, que o que recolle a NECA e toda a avaliación da actividade investigadora. Por lo tanto, declaración de intenciones sí, pero perfectamente dentro da legalidade. Por lo tanto, non sei como a mesa ten previsto plantexar a votación. Non, só unha cuestión, vamos a ver. Aquí o que xa digo, non é un diálogo permanente, reiterado coa dirección do departamento. Hai varios problemas do punto de vista legal. Non son grandes problemas e tampouco vai caer o mundo porque isto se manteña no regulamento. Pero unha cousa é a actividade investigadora e outra cousa é a práctica profesional. A práctica profesional non é actividade investigadora. Pode ser transferencia de acordo con este novo sexenio, pero non é actividade investigadora.
non? Eu entendo que baixo parámetros contrastables de calidade. Pero quero decir, esa é unha cuestión que se estende a outros ámbitos da universidade. Esa, digo, non é unha decisión da universidade, non é que a universidade aposte por un modelo ou outro. Isto é en termos de estricta legalidade, de legalidade universitaria, de normas que non aproba a universidade. Segundo, claro, onde xa se di no segundo inciso, no último, para ese efecto procurarase na medida do posible contar sempre cunha representación suficiente de profesorado que compatibiliza a súa actividade docente coa práctica profesional. Bueno, isto sí que é o departamento que opta por un determinado modelo e baixo un determinado parámetro, porque claro, cal é o modelo de compatibilizar a práctica profesional? Son os artigos 83? Podería ser. Ou é a dedicación parcial? Ben, calquera das dúas, pero é que iso non é función do departamento. Claro, é que non é o departamento que ten que decidir iso. Pero bueno, xa digo, non vamos a provocar unha votación, non vamos a provocar aquí máis tensións. Como estamos todos de acordo que isto é un brinde ao sol, que nin aporta nin quita nada, pois pode quedar. Agora, que tampouco ninguén despois pretenda invocar esta norma ou este precepto demandando alguna cousa. Porque eficacia xurídica cero. Me permite. Vamos a ver, aquí non se pretende sembrar de ser do nada, vamos, para empezar. Aquí é un único debate absolutamente xurídico, non é. Ahora, tamén o que dice o secretario xeral, isto é un regulamento dun departamento, que non pensen despois que vai a ter repercusión, digamos, desde o punto de vista de recoñecemento de investigación máis alá do departamento, porque é o que é un regulamento únicamente interno da universidade. E como dice ben o secretario xeral, agora hai un canle, me salió para vehicular todo este tipo de cuestións que é o sexenio de transferencia que se sacou agora. E aí se reconoce claramente que funcións profesionales, funcións de transferencia non teñen cabida dentro de apartados de investigación e, por tanto, se fan un sexenio específico para recoñecer esas actividades. Por lo tanto, aí de feito se está recoñecendo que hai unha serie de actividades que se realizan en determinadas áreas que non teñen estrictamente relación coa investigación, pero que sí son actividades desenvolvidas por profesores universitarios. Vale, entón, eso é o que se está recoñecendo ali. Ahora, de verdad, si isto supón algún problema, non hai ningún problema. Como xurídicamente non ten ningún, pois nada, se mantén e non hai ningún problema, por a nosa banda. Yo creo que hai un matiz en lo de los seños de investigación y de transferencia. Es decir, no me estamos... No, pero sí. Para matizar lo que acabas de decir, hay gente que está haciendo investigación que no puede publicar porque es un resultado de transferencia y sigue siendo investigación porque sería resultado publicable, pero la empresa no quiere que se publique. Eso es distinto. Pero ahí cuenta con transferencia porque estás en un contrato con la empresa, pero no te cuenta con investigación porque hay publicación. Non é certo, porque precisamente no tema de transferencia non se mete solo a situación en que ti fagas unha investigación que a empresa a secuestra e que non permite que esa investigación se publique. Por que non? Porque xa os artículos 83 sí que están recoñecidos en determinadas áreas de coñecemento, están recoñecidos como parte da investigación dos propios investigadores. Por lo tanto, non é ese o tema. Aquí está, no tema de transferencia se meteron cuestións, porque precisamente nos sexenios había un campo que era o campo de arquitectura e enxeñería, en donde dos cuestións que se podían poñer, había proxectos arquitectónicos e había premios nacionales de arquitectura como criterios para valorar nos sexenios de investigación. Por lo tanto, o sexenio de transferencia é outra cousa, é para utilizar, e incluso as áreas sociais poden participar nos sexenios de transferencia. O que se trata de decir é que hai unha actividade que realizan os profesores, algúns áreas máis intensamente que outras, que están vinculadas con transferencia e que non teñen reconocimiento na parte de investigación. Ese é o objetivo do sexenio de transferencia. Por eso se separa e se pode incluso, digamos, a cabalgar no tempo un co outro. Son cousas absolutamente diferentes. Por lo tanto, hai unha parte tamén de áreas sociales. Pero, repito, o que estamos tratando aquí é da situación dun regulamento dun departamento. Se o departamento considera que é importante para o seu funcionamento interno
do departamento que exista ese párrafo, por na nosa banda non hai ningún problema, o párrafo se mantén, pero repito, é para réximen interno do departamento e será para esas decisións que tome internamente o departamento. Sí. Entonces esto no se ha pretendido ninguna otra cosa, es decir, es un documento de orden interno del departamento, punto. Pues ya está, queda claro. Perfecto, pois se mantén o texto tal como vende o departamento. Hai algunha cuestión máis? Non? Xa que chegou a final, vamos a ter un café despois, se queres esperar, tomas un café porque estamos rematando. En este momento teño un examen. Bueno, pero tes preparado? Non me sabía de Seguimos ao seguinte punto, que proposta de aprobación do regulamento de réxime interno da Facultade de Ciencias da Educación e da Facultade de Socioloxía. Sí, bueno, pois estes son dous regulamentos de dous centros que tamén elaboráronse pois a través deste procedimento que temos de son propostos polos centros, se somete a informes, se vai discutindo dunha forma progresiva, se vai axustando e finalmente chegase a un acordo e o texto que agora se somete e para o que se pide aprobación tal como está, íntegra. Entendo que non hai problema para a aprobación destes. Ben, pasamos entón á quenda aberta de intervencións. Alguén quere intervir? José Portela? Fernando? Alguén máis? Nada máis? Ben, José Portela? Ben, na quenda de informe do señor xerente pois informou de que se alcanzara un consenso que a Xunta de Persoal nunha instrucción que vai afectar as retribucións do PAS en caso disto. O xerente sabe que encima da mesa están outras cuestións para as que desde a miña función de representación pois reclamo a mesma actitude de consenso para poder sacalas adiante. Máxime cuando algunhas delas deberían ter efecto retroactivo desde xaneiro de 2018. E unha cuestión adicional que non está encima da mesa, pero que nosotros queremos que si se poña en práctica, que é nos acordos asinados no ano 2015 ao respecto das promocións, estaba contemplada que no primeiro trimestre do ano 2018 procederíase a convocatoria dunha serie de promocións no persoal, promocións que non se levaron convocatorias que non se levaron a efecto, e desde aquí reclamar que se fagan de xeito tamén inmediato este procedimento. Gracias. Moitas gracias. Fernanda Míguez. Sí, yo son dos cositas cortas. Una, que trabajando el otro día con el Moodle ya vi parte, pero bueno, quiero decir que la gente lo sepa, porque a mí me pasó y igual le pasa a mí. Trabajando en el Moodle, cuando entras sin participantes hay un sitio donde pone notas. Entonces, algunos ponemos notas allí. Bueno, pues que sepáis que hay una forma en la que si pones notas, que me parece que son notas del sitio o algo así, resulta que las ve todo el mundo. Y bueno, en mi ignorancia, pues yo me encontré con las notas de otros profesores. Y bueno, di parte inmediatamente para que eso pues se quite. Porque bueno, ya había anotaciones de todo tipo. Nada inconveniente, pero que no te gusta que te las vea nadie, ¿no? Entonces yo no sé si a lo mejor sería bueno avisar de alguna manera o intentar bloquear esa posibilidad del Moodle, no sé, algo, porque me parece que puede ser cuando menos desagradable, porque llega a ser peligroso, pero sí desagradable. Y después la otra cosa es que, bueno, ya se lo he pedido al vicerrector de Asuntos Económicos, tal, porque ya lo hemos comentado en la Junta Personal y en la mesa sindical, que por favor que se pase a renovar lo que aparece en este momento como acción social del TDI, que es sencillamente un seguro de accidentes y tal, que fue gestionado, digamos, a la baja sin haber salido a concurso público, y hemos constatado que está muy desfasado porque tiene muchos años de antigüedad, ¿no? Entonces estamos pagando mucho por pocas prestaciones. Entonces que por favor se vuelva a licitar para que, pues, que llegue digamos, una renovación a ese dinero, que se optimice el gasto respecto a la posible necesidad que cada uno tengamos. Nada más. Terminar. Vale, muchas gracias. No sé si o xerente quere contestar algo. Sí, unha máis pregunta, sí, por suposto que sí.
Portela supoño que se refire ás cuestións pendentes na negociación entre as herencias e a Xunta de Persoal, que realmente son dúas, unha resolución, unha proposta, o borrador ou texto de resolución de permisos, licencias, vacacións e o acordo do premio de xubilación. Con respecto á primeira das cuestións, é un texto que é consecuencia do excelente traballo dun grupo que se creou entre persoal designado polas herencias, persoal designado pola Xunta de Persoal, para unificar e avanzar na regulación dos permisos, licencias, etc., no marco da conciliación da vida familiar e laboral, e que ten un amplísimo consenso entre as dúas partes, a parte social e a parte da representación da universidade, da parte do goberno da universidade. Penso e pensamos en xeral que ten un importante avance, non só porque consolida esa normativa ou esas instruccións que están espalladas en distintas resolucións, instruccións das herencias, rectorais, etc., senón porque tamén hai un avance na regulación de todos estes permisos. O único obstáculo que hai para que esta resolución teña un acordo entre as dúas partes é a cuestión referida á xornada semanal. A xornada semanal nesta resolución se fala das dúas xornadas da referencia, a xornada habitual de 37 horas e media, e se prevé que en caso de que se chegara a un acordo para acatar as 35 horas de xornada semanal, se prevé outro horario. A parte social, a Xunta de Persoal entende a publicación da Lei de Orzamentos do Estado para o ano 2018, que prevé a posibilidade de que, previa negociación, se poida chegar a 35 horas semanais de xornada para o persoal, pois ten unha reivindicación inamovible con respecto a esta cuestión. É dicir, ou a resolución de permisos contempla só a xornada de 35 horas para todo o persoal da Administración e Servicios, ou non haberá acordo entre as dúas partes. Pola nosa parte, ou pola miña parte, a proposta é desvincular esa publicación da resolución de permisos, licencias, vacacións da negociación de 35 horas, publicala, consolidar esa situación de permisos, etc., e abrir unha mesa de negociación para, no seu caso, avanzar na posibilidade de chegar a esa xornada de 35 horas. A xornada de 35 horas, obvio de decilo, pero non está de máis reiterarlo e que quede constancia, é un dereito lícito de reclamación e de reivindicación pola parte social e polos traballadores e traballadoras desta casa, de calquera outra universidade e do ámbito do sector público, pero non nos debemos esquecer que ten unha importancia fulcral no desenvolvemento das condicións laborais do persoal e tamén da prestación do servizo de todas as unidades administrativas, polo menos o que se refire ao persoal de atención de servizos. É obvio que a minoración da xornada habitual do persoal significa menos productividade, menos prestación de traballo, menos realización de tarefas e, polo tanto, un incremento da necesidade de efectivos para compensar esa merma de dedicación a distintas tarefas do persoal. Iso é unha obviedade. E, polo tanto, teríamos que incrementar, supoño, ou previsiblemente, non fora así, pero previsiblemente, a selección de persoal de reforzo para todos aqueles ámbitos que formó da mitigación das jornadas, de número de horas en cómputo semanal, en cómputo anual, etc., pois multiplicado por o número do persoal suporía. Eso significa menos traballo, por lo tanto, o traballo é o que sacar con os mesmos traballadores ou máis traballadores, pero o número de horas anuais ten que ser o mesmo. E máis, cando despois estamos hoxe falando dos orzamentos da Xunta, da Universidade da Coruña, que deu pé a falar do mecanismo, da ferramenta, do plan de financiamento, donde non podemos esquecer de ninguna das maneiras que esta universidade, así como as outras do sistema universitario galego, están financiadas na súa grande parte por un financiador, que é a Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia, na Consellería de Facenda,
creo que todos temos a absoluta seguridade, se non o transmito a este Consello de Goberno, de que mira con especial interese todos e cada un dos movimentos que se fagan en materia de persoal por parte dos asentes da representación do persoal e pola xerencia e o equipo de goberno de cada unha das universidades. E teñen un control exhaustivo da situación orçamentaria, ao que dedicamos os gastos, fundamentalmente a parte máis estrutural dese orzamento de gastos, que é o capítulo 1, gastos de persoal. Por lo tanto, os financiadores barra fiscalizadores de nosa actividade, desde logo non avaliaría de un xeito positivo calquera avance na jornada semanal de 35 horas e condicionaría esta actuación pois moito toda aquela labor que se está a facer cara a unha mellora da financiamento estrutural. É moi difícil decir que incremente o financiamento estrutural por mor da carga que temos no capítulo 1 e nós dedicarnos a incrementar o capítulo 1 cunha negociación no ámbito da universidade. Sí que é certo que noutros ámbitos do sector público se están realizando actuacións neste sentido, pero polo de agora nada que sea un avance sustancial noutros ámbitos. En concreto, no ámbito da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia hai unha negativa frontal a jornada semanal de 35 horas, que son justamente quen nos financia. No que se refire ao acordo, hai unha proposta de acordo, tamén entendemos que é importante para o persoal, que se refire ao premio de jubilación, un avance importante, tamén trata outras cuestións, que é a indemnización en caso de falecemento ou incapacidade permanente e a capacidade definitiva, e tamén por unha axuda para o cuidado de fillos que teñan unha discapacidade igual ou superior ao 33%. Este acordo tamén está parado, está na súa grandísima parte tamén consensuado, agás nun aspecto e é a referencia que neste acordo, ou proposta de acordo entre a Reitoría e a Xunta de Persoal, faise unha referencia á vixencia deste acordo referenciada ao Plan Galego de Financiamento do Sistema Universitario de Galicia, Plan de Financiamento. Esta referencia entendemos que é obrigada en todo tipo de actuación que supoña como neste caso, un incremento en que sea pequeno dos cargos que se destinan a este tipo de actuacións ou acordos que se chega coa parte social, pois nós entendemos que bueno, pois é moi conveniente cara a quen vaya a apoiar este acordo, volvo a referencia a quen nos financia, e ademais é unha cláusula de garantía. Supoñemos que este plan de financiamento vai rematar no 2020 e haberá outro, e polo tanto o acordo se renovaría. E esas son as dúas discrepancias, entendo que unha máis grande que outra, unha con máis calado que outra, que temos as dúas partes que estamos a negociar desafortunadamente. E no que se refire a outra cuestión, nas convocatorias e promoción interna, bueno, estamos avanzando na elaboración desas convocatorias, principalmente de un par de temarios que estaban pendentes, e no que se refire ao momento de realizar e efectivizar esas convocatorias, sobre todo as de acceso libre, bueno, pois convocaremos a Xunta de Persoal para debater no que se refire ao horizonte de cando se van realizar esas convocatorias. Perdón, xa que o xerente fixo unha exposición tan exhaustiva das circunstancias que conleva a nas circunstancias que están en riba da mesa, pois simplemente decir que cando o xerente se refire a esa referencia ao plan de financiamento, xa se lle comunicou ao xerente que todos os acordos que se establecen entre partes son susceptibles de renegociar independentemente de que haxa unha circunstancia que así xa o obligue. É dicir, a universidade
ten a posibilidade de renegociar calqueira circunstancia negociada ca Xunta de Persoal en calquera momento, sin ter ese marco de referencia que se quere plasmar e que para nosotros pode significar xa de facto que pode haber traballadores que cobren unha cantidade ou outra dependendo e tendo como argumento un plan de financiamento que non se sabe como vai a ser. Pero en todo caso, eu espero que o marco de financiamento, se somos tan radicales no posicionamento que debemos ter con respecto á Xunta de que a financiación estrutural é imprescindible, que cubran unha serie de necesidades, pois é seguro que esa circunstancia se vai a dar. Pero, xa digo, todos os marcos, todas as negociacións que se establecen entre partes son susceptibles de renegociar cando calqueira das partes queira poñerlo encima da mesa. Entón, non hai por que referirse a nada, porque cando a universidade teña ben volver a renegociar este aspecto, estaría encima da mesa. Despois, eu, por outro lado, o que se refire ás 35 horas, quero poñer de manifesto que hai acordo na Universidade de Compostela e que hai acordo na Universidade de Vigo ao respecto. Entón, só se trata de poñer en riba da mesa esas alternativas que se barallaron noutras universidades e mirar se somos capaces de chegar a un acordo. Pero xa digo, hai posicións de acordo nas outras dúas universidades galegas. Non entendo porque aquí non se pode, polo menos, evaluar esas circunstancias e poñerles encima da mesa. Nada máis. Pero, tampouco teño moito que engadir, nada máis que na Universidade de Santiago de Compostela, hasta onde sei, o que hai unha proposta da xerencia, que eu non sei se hai acordo, teño noción de que hai acordo. O que pasa é que a proposta da Universidade de Santiago ten varias partes, ten 35 horas, ten días de cómputo ou de libres ao ano e ten tamén control horario. Si estamos dispostos a entrar en ese debate, non temos ningún problema, pero o que non podemos é coller o mellor de cada casa e aproveitar unha situación que, alegando a igualdade entre as institucións, o único que estamos afondando é na diferencia entre as institucións e os traballadores. E aparte, efectivamente, todo se pode ser negociado, pero cada parte ten as súas condicionantes e cada parte ten a súa responsabilidade no proceso de negociación. E unha negociación non supón que ninguna das dúas partes teña que abrazar os argumentos da outra. Supón contrapoñer e chegar a un acordo si se pode. E nada máis. Por lo tanto, nós partimos dunha situación e unha posición que acaba de decir o xerente. Creemos que a situación máis lógica. A parte sindical ten outra, pois por suposto, pero non pode pretender a parte sindical que o inicio de negociacións ten que ser necesariamente que unha das partes deixe a súa posición. Non. Hablaremos, e creo que se hablou varias veces, pero cando se poñen modelos alternativos hai que coller todo o modelo, non só unha parte. Bueno, primeiro, eu non condiciono a actuación da universidade en ningún aspecto. É moi libre, evidentemente, de facer o planteamento que la considere oportuno. Eso por un lado. Como vou a condicionar o comportamento institucional? Pero se acaba de decir que non podemos condicionar por un... Non, perdón, eu só reclamo, desde a miña órbita de representación sindical, esa órbita de consenso que eu entendo que si se pode acadar en elementos que agora mesmo están sin executar, e se poden acadar esos consensos, simplemente, pero entonces argumentario ese de que como nos vai haber esa outra parte que nos financia se nos outros facemos, como vai haber esa parte que nos financia o comportamento da Universidade de Compostela e da Universidade de Vigo cando xa ten implantado cando xa chegou o acordo? Polo menos implantado está en Vigo, hai acordo en Compostela salvo no control horario. No, sí, xa, pero claro, eso está no acordo. Pero vamos a ver. Non está no acordo, está fora do acordo. O control horario, polo que eu entendo do discutido na mesa de negociación, non se planteou na mesa. Aí hai un documento, da Universidade de Santiago. Hai un documento só. Pero bueno, mire, señor Portela, vamos a ver, non estamos nunha mesa de negociación. Entón, o que se trata é aquí
Estamos, o xerente xa comentou, estamos nunha mesa de negociación. Nos poñemos a nosa postura en riba da mesa, e a nosa postura é de intentar salvaguardar os intereses institucionales por enriba de todo, e despois, dentro desa salvaguarda dos intereses institucionales, intentar conseguir a mellor situación para a nosa plantilla, sea PAS e sea PDI. Pero, por lo tanto, en eso estaremos traballando. Chegaremos a acordos en algunhas cousas? Ben. En outras non chegaremos a acordos? Tamén ben. Pero non se pode pretender que unha negociación teña que chegar necesariamente a un resultado final de consenso, e sobre todo que ese consenso sexa o que determina unha das partes. E, por lo tanto, seguiremos negociando. O xerente negocia continuamente coa parte sindical. E, repito, igual que no PDI, chegaremos a acordo en un caso, en outros non. Pois mira, aí seguiremos traballando para o ben da institución e para o ben de toda a plantilla da universidade. Moitas gracias. Como é o último do ano, feliz ano novo, que as vacaciones vayan ben, e se queredes abaixo hai un café para todos os que soportachedes e aguantachedes hasta o final.